Boa tarde a todos e a todas as persoas que estades aquí no Salón de Pleno, os que nos estades seguindo a través da nosa canle de YouTube. Benvidos, compañeros e compañeiras da corporación. Antes de iniciar a sesión, quero pedir que guardemos un minuto de silencio polo noso xuiz de paz, Ángel Fernández Acción, falecido no día de hoxe. Sabedes que se convirteu nunha figura importante para Burela, tanto a nivel social como institucional. E nada, desde aquí trasladamos en nome da corporación e de toda a veciñanza pois ese cariño hacia a súa familia, coñecidos e hacia todos os que o queríamos. Poñémonos de pé. Iniciamos un minuto de silencio. Rematou o minuto, damos un aplauso a Ángel. Tamén quero aproveitar para darlle a benvida ao noso novo secretario municipal, Luís Fernández Maira, a quen recibimos con moita ilusión no noso concello. É un orgullo para Burela contar cun profesional como a él, primeiro da súa promoción. Eso reflicte a capacidade e o compromiso co servizo público. Teño ademais que facer constar que podendo escoller calquera destino do noso país, e ademais constame que tivo a oportunidade de ir a concellos con bastante peso, pois escolleu Burela, seguramente porque ten tamén certo cariño coa Mariña e vinculación. E nada, darlle as gracias en nome de toda a corporación e dos veciños e veciñas de Burela. E sen máis vamos a comezar con esta sesión e cos asuntos da convocatoria. Que na súa parte resolutiva temos a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere facer constar algo ou aprobamos. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Rogamos, dende o Grupo Municipal Popular, que cando se fagan as solicitudes de recoller de forma literal certas afirmacións que se fan neste apartado, se recollan iso, de forma literal. Referímonos á acta da sesión anterior, concretamente na parte resolutiva, na parte A, hai unha explicación que, dende logo, calquera que vexa o vídeo non se corresponde co que pon aquí o señor secretario, saínte, né? Non se corresponde. Así que rogamos que de agora en diante se faga caso e se recolla de forma literal, as poucas veces que o solicitamos, o que expresamos. Moitas gracias. Recollemos o rogo e comezamos co segundo punto, que é solicitude de bonificación ICIO da empresa de Salmón que pretende instalarse no porto de Burela. Ben, hoxe traemos a debate este punto, vale, é un punto clave para o desenvolvemento económico e social do noso concello. Que queremos aprobar? Pois esa declaración de especial interese e utilidade municipal en consecuencia esa bonificación dun 90% do ICIO, o Imposto de Construccións, Instalacións e Obras, para a empresa Seafood Legacy Spain. É a promotora dese proxecto desa planta tecnolóxica que se vai a situar no porto de Burela. Esta decisión, ademais, non se basa soamente en criterios legais e normativos, senón que responde a unha estrategia que consideramos de futuro para a nosa vila. Como poder valorar isto? Ben, damos aquí uns tips. O impacto económico e social que pode repercutir, vai a crear emprego,
vai a ser un elemento tractor para Burela, xa que ao redor de 100 postos de traballos directos e indirectos serán os que nutran non a nosa vila, non a través de diferentes sectores, ademais, xa que van a precisar pois, empresas de mantemento, pienso, talleres, frigoríficas, transformación, comercialización e logística, por exemplo. Van a facer unha inversión significativa, prevén invertir entre 40 e 70 millóns de euros na planta, o que supón pois un impulso moi relevante, non, para a economía local, e ademais temos que decir que o 30% do capital é galego e algunhas empresas pois cercanas e coñecidas. Isto, por suposto, dinamiza ao final o comercio local, xa que a actividade se incrementa, e despois unhos apuntes importantes é que a planta vai empregar pois, sistemas de recirculación en acuicultura, é unha tecnoloxía sostible que minimiza o consumo de auga e reduce o impacto medioambiental. Sabedes que Galicia é un referente en acuicultura e proxectos como este pois, sí que reflicten ese compromiso, sobre todo coa innovación, porque a maquinaria que vai empregar esta planta é pioneira no noso país. De feito, solamente existe outra igual que está en Dinamarca. Que significa isto? Pois que Burela vai estar á vanguarda da innovación neste sector. Todas as empresas que traballen con esta planta, as que mencionei antes e que se relacionarán, pois aprenderán unha nova maneira de traballar e serán a súa vez pois, pioneiras no noso país nestes novos sistemas. Por todos estes motivos, nós votaremos a favor da declaración de especial interese e utilidade municipal e, consecuentemente, pois, votaremos a favor de bonificar ese 90% do ICIO. Moitísimas gracias. Paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Ben, a alcaldesa acaba de falar como se o goberno local fora o que capitalizara o asentamento desta empresa en Burela. Quero lembrar que esta empresa en Burela, que se asenta en Burela, é gracias a que hai suelo onde se pode asentar. E onde está ese suelo? No Porto de Burela. Portos de Burela, esa entidade, ese organismo, ao que tantas pestes lle botan moitas veces vostedes dentro do goberno local. Se non houbera ese polígono empresarial na zona de Portos, feito pola Xunta de Galicia, esta empresa non se podería asentar en Burela. Seguimos esperando en Burela ese polígono empresarial que iba a capitalizar a Diputación de Lugo. Moitas fotos se fixeron aquí á entrada de Burela vindo de Foz. Non sei se se lembra, estaba vostede, además, o señor Fernández Rey nese goberno. Seguimos esperando por iso. Esta empresa aséntase en Burela, primeiro, porque hai onde asentarse, hai suelo, gracias á Xunta de Galicia, e, en segundo lugar, porque a Xunta de Galicia apostou dende o primeiro momento por esta empresa. Dende o primeiro momento. Veremos a ver agora, ao desenrolar este expediente, se fixo o mismo o Concello de Burela. Fíxense vostedes. Dende o Grupo Municipal Popular cremos que é moi importante que, tendo en conta a actual situación decadente do Concello, se abran negocios e se asenten empresas que axuden a sustentar o tecido social e económico do Concello. Creemos que todos debemos de ser escrupulosos no cumprimento da lei. E cando nos referimos a todos, empezamos por nós mesmos, os membros do Grupo Municipal Popular e os demais representantes públicos desta corporación. Os empresarios, grandes ou pequenos, os autónomos, grandes ou pequenos, e, por suposto, os veciños e veciñas de Burela. Polo tanto, cando dicimos todos, falamos de todos, no sentido máis amplio da palabra. Se as normas non se cumpren, a lei non se respeta. Isto sería unha auténtica xungla na que imperaría non a lei do máis forte, senón a do máis espabilado. E, por suposto, dende a administración local, o que se ten que velar é pola equidade, repito, equidade, á hora de aplicar as normas, que non sexa iso de a uns sí e a outros non. Segundo, a discrecionalidade do alcalde ou a alcaldesa de turno. Dito isto, é certo, esta empresa cumpre con todos os requisitos para concederse a bonificación do ICIO. É certo. Nós creemos que se lle debe conceder. Pero a pregunta é, a liquidación de que ICIO, de que imposto? Esta empresa solicitou en marzo do ano 23, repito, en marzo do ano 23, solicitou a licencia de obra.
En maio do ano 23, mediante xunta de goberno, concedeuse a licencia de obra. En xuño do ano 23, meteu un escrito no que solicitaba que se revisara o ICIO, que consideraban que estaba mal calculado por parte do Concello. Repito, xuño do ano 23. Nesa revisión, era unha revisión á baixa, que agora, de haberse estimado, debería influir na liquidación actual. En setembro do ano 23, se non me lembro mal, o Concello puxose outra vez en contacto coa empresa para dicirlle que a solicitud tiña que facer mediante un formulario estándar oficial. E dende setembro do ano 23 ata o día de hoxe, ou ata hai unha semana que se convocou este expediente para este pleno, o Concello e a empresa oficialmente non tuveron ningún tipo de comunicación máis. É dicir, dende que a empresa en xuño do ano 23 solicitou a paralización do cobro do ICIO ata que se recalculara e se fixera esa bonificación e a paralización do cobro da tasa, o Concello de Burela non fixo absolutamente nada. Esta solicitude planteada pola empresa no seu día non se resolveu. Estou falando de xuño do ano 2023. Xuño do ano 2023. A solicitude foi en marzo. Marzo do ano 2023. Estamos casi 2 anos despois. O Concello de Burela non moveu ni un dedo. Ni un dedo. A empresa non sabe a que cuota se lle vai aplicar esa reducción do 90% en caso de que se aprobe. Pero non só é iso. Falábamos antes de equidade, de non discrecionalidade. Algún dentro do público e seguramente algunha persoa que nos teña vendo dentro das súas casas traballaría na administración pública, nun concello, por exemplo, e seguramente traballou en labores de tesouraría, de secretaría, de administración, e seguramente sepa como funcionan os concellos por dentro. Pero non fai falta recurrir a iso. Podemos recurrir a calquer veciño ou veciña da nosa vila, a calquer empresario ou empresaria da nosa vila, a calquer autónomo ou autónoma da nosa vila. Cando neste concello, no Concello de Burela, se fai unha solicitude de licencia, o normal, non sei se aquí entre o público ou nas súas casas alguén que non lle sucedera isto, o normal é que se liquide a tasa correspondente para que lle concedan a licencia municipal. O normal é iso. Esta empresa, dende que solicitou a licencia no ano 2023, en marzo do ano 2023, non pagou ni un só céntimo de tasa de licencia. 2 anos case. Non pagou ni un só céntimo. É certo que recurriu. E recurriu en xuño do ano 2023 en base a un escrito, un recurso que se pode entender de reposición, aínda que formalmente así non o diga. E chamounos moita atención que poñía no punto terceiro dese recurso. Teniendo en cuenta que las obras de construcción de la planta tecnológica de Salmonde en el puerto de Burela no podrán comenzar en el presente año 2023 por razones ajenas a Seafood Legacy Spain, y que hasta la fecha no se ha recibido comunicación alguna en relación con la aprobación o bonificación del 90% del ICIO establecida en la ordenanza fiscal, aquí no especifica, pero era número 9, se solicita un aplazamiento del pago de las liquidaciones, moi ben feito por parte da empresa, en tanto no se tenga conocimiento de la aprobación de dicha bonificación del ICIO y no se pueda concretar la fecha de inicio de las obras. Repito, y no se pueda concretar la fecha de inicio de las obras. Se hoxe non chegáramos a este punto, supoñamos que a empresa, polo que sexa, ten algunha vantaxa mellor, que é lícito, é lícito, en Ribadeo, en Viveiro, en Avilés, donde seña, e non se chega a executar a obra, que houbera cobrado o Concello de Burela? 0 euros. 0 euros. Concedeuse unha licencia a unha empresa que, parafraseando ao señor Pillado, de gran capital, e non se lle cobrou a tasa correspondente antes de
de formalizar a licencia. Algo que a calquera de nós, seguro que moitos dos que están aquí presentes e os que están nas súas casas, lles pasou, e ben que tuveron que apoquinar, e ben que tuveron que pagar, porque é o que dice a ordenanza municipal. Ben, nós o que non entendemos é como podemos chegar a este punto de bonificación, que é certo, cumple cos requisitos, e só faltaría non apoiar iso, cumple cos requisitos, pero, sin embargo, non sabemos sobre que base. Estamos falando de que, no seu día, o Concello de Burela consideraba que o CIO que debía pagar a empresa era de 1.100.000 e pico mil euros, que non teño aquí ahora mismo, teño apuntado por algún lado, xo direi. Estamos falando de que a taxa de licencia era de uns 390 e pico mil euros, casi 400.000 euros naquel momento. Sí, gracias, Encarna. Sí, sí. O total da liquidación, estamos falando de preto de 1.200.000 euros, en números redondos, vale? Estamos falando de que o Concello de Burela, en todo este tempo, que non se cobrou a tasa, eses casi 400.000 euros de tasa, xa non falamos do ICIO, deixou de percibir uns cartos que ben podían ser haber sido destinados para moitos menesteres. Por exemplo, para poñer en marcha o servicio madrugadores nas AMPAs, sen que tuveran que poñer eles do seu peto. Por exemplo, para pagarlle 400 míseros euros a uns estudiantes do IES Monte Castelo que foron a Bruxelas estes días. É que vostedes lles negaron esa paupérrima subvención para desplazarse pola capital europea. Por exemplo, para arranxar parte das gradas do campo de fútbol municipal da Marosa. Por exemplo, para cubrir parte da RPT do Concello. E así, un longo etcétera de cousas nas que se podían haber destinado, estes case que 400.000 euros. Entón, calquera que nos esteña escoitando nas súas casas, parecelle que unha empresa, porque teña un gran capital, como di o señor Pillado, ou porque seña máis ou menos importante, non debería de pagar as tasas que a calquera de nós nos cobrarían? Hai alguén que diría que estaría a favor diso? Algún veciño ou veciña? É dificilmente entendible. É dificilmente entendible. Polo tanto, non entendemos como pode ser que o goberno en 2 anos, prácticamente en 2 anos, non fixera absolutamente nada, non movera ni un dedo, non resolvera un expediente tan sinxelo, non fixera o recálculo. Polo menos para telo, para presentalo neste pleno. Ou non sepa a que aterse. De feito, neste pleno, o que se está a falar é da bonificación do 90%, pero non se está a falar de cando se vai cobrar a tasa. Eses, por aquel entonces, casi 400.000 euros. Así que o que podemos comprobar é que, unha vez máis, hai desidia no goberno local, hai falta de compromiso cos veciños e veciñas de Burela, porque, con eses cartos poderíaselles axudar a mellorar a vida da súa veciñanza. E hai, unha vez máis, unha afirmación do que sempre dicimos, unha reiteración, que vostedes non están preparados para isto, que o posto quedalles un pouco grande. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, bueno, despois da realidade virtual, como soe decir, é quen lle gusta volvemos un pouco ao rego, porque tamén hai quen bota fora do rego, non? Aquí, ao parecer, polo que acabamos de escoitar, vale todo, e calquera cousa é posta en contra deste goberno, non? Incluso falar dunha situación decadente de Burela, un representante elixido democráticamente e que debe representar os intereses dunha vila, pois fala dunha situación decadente da súa propia vila, que debe ser nesa realidade virtual na que vostede vive. Ese voceiro do grupo municipal do Partido Popular que di que nunca se equivoca, pero que hoxe invocou unha entidade que eu non sabía que existía, que era Portos de Burela. Non sabía eu que esa entidade existía, pero xa sabemos que o grupo municipal do Partido Popular nunca se equivoca. Aquí empezase falando dunha planta de salmón, acaba atrapando hasta a Deputación Provincial de Lugo. É algo que non se pode entender, pero como digo, vamos volver ao rego e vamos a afastarnos do ruído e ver un pouco o que é a realidade, non? Como xa se dixo, o que se pide a nivel técnico
cumple totalmente, total e absolutamente o establecido coa lei, co disposto na nosa ordenanza fiscal sobre o imposto de construccións, instalacións e obras, pero evidentemente nós estamos aquí para algo máis que iso, para sairnos ao nivel técnico, porque lle pesa ou non lle pesa a algún, somos políticos, e aparte temos a obriga de facer política, porque, como digo sempre, se non facemos nós política, sempre vai haber quen a faiga por nós, e estou seguro de que o fará peor, non? E entón, para esa valoración política, nós temos que facer fin para que a pena a situación actual industrial e laboral que sufre a Mariña no conxunto de Galiza, nós aplaudimos calquera nova iniciativa que aglutine capital galego, como é o caso da comarca, para dar un impulso laboral máis que necesario ao noso contorno, non? Destaca, como xa se destacou, a implementación de alta tecnoloxía que vai servir para que quen traballe arredor desta compañía de asentamento a traballe nun sector punteiro e teña esa ventaxa con respecto a outros competidores, e tamén esta alta tecnoloxía fai que sexa unha planta moito máis eficiente e limpa do que se pode encontrar por aí, con baixo consumo de agua e un pequeno impacto no medio mariño. Evidentemente temos que tomar todo isto con cautela, porque esta información que eso nos dá é o que estamos desexosos é de que no medio desta situación decadente a nivel industrial e de emprego, que evidentemente todos sabemos que é a Xunta de Galicia que ten as competencias, a pesar do que se pode decir aquí, en ese nivel, pois, toda a iniciativa que se leva a cabo vamos a apoiar con esa cautela de estar desexosos de que toda esa información que nos dá se faga realidade e seña unha opción a nivel industrial e laboral para a nosa comarca. Polo de agora, nada máis. Señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, público aquí presente que nos pode estar seguindo polos medios telemáticos. Tamén pois, me sumo á benvida ao señor secretario por comezar esta nova etapa. E, por suposto, que me sumo ás condolencias da familia de don Ángel Acción, un burelao de pro, é unha boa persoa coa que puiden compartir algún momento, non? Que en paz descanse. Ben, antes de comezar co meu turno de palabra, en base ao artigo 94.3 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, rogaríalle á señora alcaldesa que, como presidenta, pois lle requira ao señor secretario que me aclare un par de dúbidas que teño sobre dous conceptos técnicos para o debate nesta sesión plenaria. Que conceptos? Sí, procede, non? Vale. A primeira dúbida sería, onte vostedes aí unha prensa dando unha nova anunciando o pleno de hoxe no que se falaría pois, o punto que estamos a debater, pero fixo mención de que este debate baseábase, cito literalmente, basease no artigo 103.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Entendo que se estaría a referir concretamente ao Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Entón, a primeira dúbida técnica é preguntarlle ao señor secretario en base a que normativa estamos plantexando o debate de hoxe, se é en esta lei que acabo de mencionar ou, sin embargo, en base á ordenanza fiscal do imposto sobre construcións, instalacións e obras do Concello de Burela de data de 8 de outubro de 2018. Si a alcaldesa me concede a palabra. Estamos suxeitos tanto ao texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, que ben citache, dos 2004 de 5 de marzo, como a ordenanza fiscal número 9, pola que se regula o imposto de construcións, instalacións e obras do Concello de Burela. A Lei de Facendas Locais require que sexan as ordenanzas municipais as que regulen esta materia e fíxose a través da ordenanza que só desarrolla a lei. En todo caso, remítome ao informe xurídico suscrito por min e que abra no expediente no cal está aclarada esta cuestión. Sí, agradezolle unha vez máis que se fixe máis nos expedientes que non no que poida trasladar a prensa. Continúe. Grazas, señora alcaldesa. Fixareime no que considere oportuno. Ben, entón, si non entendín mal, digamos que sería a ordenanza fiscal do Concello de Burela quen prevaleza sobre a outra norma. Entendín ben. Concedeme a palabra, alcaldesa.
A ordenanza fiscal desarrolla o previsto na Lei de Facendas Locais. Unha ordenanza en ningún caso poderá contravir unha lei. Grazas, señor secretario. A última dúda que tiña neste sentido, vamos a ver onde a teño por aquí. Esta ordenanza, no seu artigo 5, creo que entendo que fixa que para facer a bonificación do ICIO a un solicitante, que primeiro se ten que facer unha liquidación provisional. A dúbida está en: é obrigatorio que o solicitante faga a liquidación provisional desa contía para aprobar esta bonificación, ou pódese aprobar unha bonificación sin que o solicitante fixese a liquidación provisional? Pódese aprobar a bonificación. Se me pode contestar o señor secretario. Se me concede a palabra a alcaldesa. O que plantexa usted sería obxecto dun estudio máis intenso e non lle podo responder agora mesmo dende a palabra. Está claro en todo caso que o ICIO prevé unha liquidación provisional e unha posterior liquidación definitiva. Continúe. Pois quedo como estaba, entón. O sea, no Concello de Burela non sabemos se é obrigatorio que se faga unha liquidación a un imposto ou non. En serio? Bueno, dome por contestado. Moitas grazas, señor secretario. Teño que recoñecerlles que en todo este tempo que levo como concelleiro, xa en breve comezamos co terceiro ano de legislatura, dentro de poucos meses, é a primeira vez que veño preocupado a un pleno para tratar un asunto. Veño profundamente preocupado, a decir verdade. O goberno de Burela está tratando este punto como se fose unha decisión política, un debate político, o que nos pode parecer mellor a uns e a outros, cando realmente é un debate xurídico. Hai unhas normas. Bueno, vou facer un pequeno inciso. Son consciente que non todos aquí sabemos o que é o ICIO. O ICIO é un imposto que teñen os concellos que se ten que cobrar cando se fai unha obra. Unha obra ou se fai unha instalación, cando se construye unha casa, por exemplo. Hai un imposto que se chama Imposto sobre Construcións, Instalacións e Obras, o ICIO, e iso os concellos teñen unhas normas para cobrar ese imposto, non? A ordenanza municipal regula todo este imposto e, efectivamente, hai o artigo número 9 que regula as bonificacións e as deducións, que dice quen ten o dereito de solicitar esas bonificacións. Eu tamén estou de acordo en que, neste caso que nos compete hoxe, a empresa indicada, sí que tería o dereito de poder solicitar a bonificación dese imposto. Neso estamos todos de acordo porque así o indica o artigo 9.c do mesmo, non? Esta sería unha parte do debate, pero hai outras dúas. A outra parte é como se tramita todo este imposto e a última parte é a decisión política de si se aproba esta bonificación ou non. Neste debate político, sería a última parte, claro, cada un dos grupos podría decir: pois eu creo que sí que cumpre cos requisitos, eu creo que non, eu creo que sí por este, eu creo que non polo outro. Aí, non tería, serían debates moi subxectivos, cada quen podría opinar unha cousa e todos teríamos razón. Pero o que non é subxectivo, sino que é moi obxectivo, moi técnico e moi legal, é como se tramita. E como se tramita está establecido na norma. Por que fixen a pregunta de si é obligatorio que se abone este imposto, que se pague este imposto antes de que se bonifique? Porque eu entendo que así o marca a normativa. Xa non vou entrar se estou de acordo ou non en si hai que bonificar á empresa este imposto. A normativa ten uns trámites. A señora alcaldesa apurouse rapidamente a dicir que sí, que non era obligatorio facer esa liquidación, o sea, pagar ese impuesto,
E o señor secretario entendinlle que, bueno, que non o podía deixar claro, sin embargo, que sí que aparecía na ordenanza de que hai que facer non unha, 2 pagos. Primeiro, un pago provisional e despois, se se aproba a bonificación, pois faise a suma e a resta e faise o pago definitivo ou se hai que devolver á empresa ou como se considere. Por que me preocupa tanto o trámite de hoxe? Porque considero que se están saltando a legalidade. Considero que non se están facendo os trámites como corresponde. Como ben dixo o señor Rouco, que prácticamente me deixou sin argumentos, porque, claro, quen poida ver o expediente e quen o lea detidamente, eu creo que chegaría á mesma conclusión. Entonces, xa non sei por onde iba. Porque me lío, poño a falar divago, xa se me vai un pouquiño a cabeza. Ben, eso, primeiro, a primeira liquidación, fais a bonificación e despois xa queda a liquidación definitiva. Isto é un trámite legal que se está saltando baixo o meu punto de vista. E de momento, neste turno de palabra, nada máis. Moitas grazas. Gracias. Ben, vamos a ver. Como ben di, dentro de pouco vamos a cumplir 2 anos de legislatura, bueno, ainda queda casi medio ano, e sinceramente, dame bastante, non sei que adxetivo utilizar, que pretenda facer desto un debate técnico cando non o é. E sempre cuestionar que si é legal ou non é legal o que traemos a este pleno. Esta é unha casa seria e os expedientes que se traen a pleno non pode un día e outro día tamén cuestionalos por si son legais ou non, e se non, pois xa saben a donde teñen que ir. Claro que é un debate político, é unha oportunidade política. Que se tramite dunha forma, de outra forma, que cumple a ordenanza e que en eso están de acordo, claro, por suposto, pero se o hai que decidir no pleno é porque cada un de nós temos un voto e temos que decidir se nos parece ben ou se non nos parece ben, se é de interese e de utilidade municipal ou non. Esa é a pregunta de hoxe, se consideramos cada un de nós que é de interese e de utilidade municipal e entón merece ter esa bonificación do 90% no noso caso, no noso concello. Contestándolle ao señor Rouco, efectivamente, o 16 de xuño de 2023, un día antes de que tomáramos posesión, esta empresa recurre e solicita un aprazamento e hoxe estamos aquí para solucionalo. Sabe vostede por que solicita ese aprazamento a empresa? Porque hasta 3 veces tiveron que facer o proxecto para solicitar os fondos FEMPA que a Xunta de Galicia atrasou e iso sí que casi dinamita o proxecto e a empresa casi se vai non de Burela, sino que casi non se monta. A pesar de eso, é evidente que a tasa administrativa se paga, fagas ou non a obra. O ICIO sí que se paga no primeiro momento cando se empeza a construir, cando se pon a primeira pedra. A tasa administrativa é independente de que esta empresa finalmente viñera ou non, tena que pagar. Solicitan esa revisión e solicitan un aprazamento e hoxe estamos dando solución a eso, dando un paso adiante. Definitivamente a Xunta de Galicia parece que o 10 de febreiro vai a sacar por fin eses fondos FEMPA, xa teñen o proxecto avanzado, é evidente, xa levan un ano traballando en Burela e a relación coa empresa pois é evidente que existe, o que pasa é que temos, pois en este caso, a sorte nós de poder ter a información que precisamos para defender Burela e non defender a Portos de Galicia ou a Xunta, nin convertir isto pois en ruído e lama, porque non é o noso hábitat. Así que, sen máis, concluyo dicindo que dende o equipo de goberno si consideramos que este proxecto de planta de salmón sí que representa unha oportunidade estratégica, creo que a debemos aproveitar, creemos que cumple para poder bonificar e ciñámonos ao punto, por favor, segundo turno, señor Rouco. Sí, moitas gracias. O Deportes de Burela para saber se vostede estaba atento ao que dicía. Non sabe. Así xa o comprobei. E sí, de momento non nos equivocamos, O de ceñirse ao nivel técnico, señor Pillado, verémoslo máis adiante. Como se ciñen vostedes ao que dicen os técnicos municipais.
Iso vamos a ver máis adiante. A pregunta é, non respondeu. Resolveu o Concello de Burela, o goberno que encabeza a señora López Moreno, o recurso que presentou a empresa en 2 anos, en ano e medio, vamos, poñelle, ano e medio. Resolveu, non? Sí ou non? É sinxela a resposta. Non o resolveu. Ano e medio e non fixo nada. Nada en absoluto. É curioso, consideran de interese público necesario para a nosa vila esta empresa de salmón, que se instale, que é certo, pero mire, que cousas máis interesantes ten a vida. Os seus dous tenentes da alcaldesa, señora López Moreno, tanto un como outro. No ano 15, non consideraron de interese público as obras de ampliación do Hospital da Mariña, nin as obras de ampliación do IES Perdouro. Cousa máis pública que é a sanidade e a educación, de maior interese que pode haber. Sin embargo, agora sí que consideran de interese público isto. Está ben, está ben, está ben. Vostedes déronse conta dunha cousa. Na solicitude que fixo a empresa, na solicitude que plantexou, poden a ler as veces que queiran. En ningún caso, repito, solicita o suspenso da execución. En ningún caso. Non se solicita. Sin embargo, por vontade propia, o Concello decide suspender a execución do pago desas tasas, por vontade propia. En ningún caso se solicita expresamente a suspensión, o suspenso da execución. Vostedes, en diversos plenos ao longo deste mandato, queixáronse da falta de cartos. Tal é así que, repito, os rapaces do IES Monte Castelo non lles tiveron a ben conceder 400 euros que lles pediron para desplazarse pola capital europea de Bruxelas. Nin 400 euros. Sen embargo, cada vez que hai a posibilidade de que o Concello de Burela teña ingrese uns cartiños que lle veñen ben para decentar a nosa vila e para mellorar a vida do día a día dos veciños e veciñas de Burela, vostedes din que non. Recordamos a renovación en precario do contrato de augas, do servicio de auga. Recordamos o non sacar a concurso público cando xa vencera o plazo o contrato da recollida do lixo. Señor Rouco, ciñas ao punto da orde do día. Estou me expresando, estou argumentando. Sabe vostede que se ten que ceñir ao punto da orde do día. Repíto yo en cada pleno. Faga o favor. Moitas gracias. Como xa lle dixen en algunha ocasión, vou dicir o que teño que dicir, queira ou non queira. Queira ou non queira, vou non dicir. Se quere podeme interrumpir as veces que queira. Botaremos máis tempo aquí, pero non dicir. Repito, con eses cartos puideron haber feito moitas cousas. Cada vez que hai a posibilidade de que o Concello ingrese cartos, vostedes tiran para atrás. Sabe cando non tiran para atrás o ingreso de cartos? Cando lle suben as tasas aos veciños e veciñas de Burela, cando lle suben os impostos, cando aprobaron no mandato anterior a subida de impostos. Sabe cando non tiran para atrás as cousas? Cando, por exemplo, na multiplicación que houbo no ano 2024 por 5 da estimación de cobro de multas, da recadación por multas, pois circulan tantos coches da policía local con radares por Burela, supoñemos que é por iso. Pero todo ao final vai encauzado ao mismo. Quen ten que pagar é o pequeno. A quen hai que cobrar é o pequeno. E a quen lle poden recaudar as grandes empresas, que está ben, que veñan a Burela, pois non lle fan. A día de hoxe esta empresa non pagou ni un só céntimo. Nas arcas municipais non hai ni un só céntimo derivado desta empresa, da solicitude de licencia de obra, ou do pago do imposto de ICIO. A empresa fixo ben, Fixo ben, ela defende os seus intereses. Que non fixo ben foi o Concello de Burela que non defendeu os intereses dos veciños e veciñas de Burela. Porque non ten explicación posible que en ano e medio non moveran ni un só folio. Non fixeran absolutamente nada, non resolveran nada. Esperemos que vostede, á fronte do Departamento de Economía da Deputación, non teña estes vicios.
Como xa dixemos, nós estamos totalmente de acordo porque cumpre cos seus requisitos, coa bonificación do ICIO, sexa cal sexa, porque non sabemos. Co que non estamos de acordo é con que non se cobren as tasas correspondentes, igual que se cobra a calquera veciño ou veciña de Burela. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, vamos logo outra vez para o rego. O primeiro que lle quero dicir é que é vostede conmovedor cando fai esas como os adiantos ou spoilers do que vai despois no pleno, como esas ameazas veladas, debe pensar que nos vai amedrentar. Ao mellor aquí os que formamos o equipo de goberno do Concello de Burela, ou polo menos, cando menos, o grupo municipal do Bloque Nacionalista Galega. Pois non nos sinto dicirlle que nos amedrenta cando pon ese sorriso e cando nos fai esas medio amenazas, non? Logo, vese que non lle gustan as multas, non sei se non lle gusta respetar o código de circulación, ou non sei, ou vai zopetear no coche, non sei se vai protagonizar a anésima parte de Too Fast, Too Furious, non sei que é o que lle pasa coas multas, pero bueno, un problema con unha sesión que debe ter vostede. Eu non tiño unha intervención moi preparada para este segundo turno, pero é basicamente contestarlle a vostede, porque nós xa deixamos clara a nosa postura na primeira intervención. Vostedes tuveron dúas posturas, tuveron xa 2 turnos de palabra, non aclararon cal é a súa opción, como nunca aclaran cal é o seu proxecto e cal é a súa opción para Burela. O seu é meter de algo, como dixen antes, ruído. Porque ainda non sabemos en Maraña, se no cuestión ainda non sabemos se lles parece ben ou mal o Salomón. Dá a impresión de que non queren votar a favor, pero que ao mellor non poden votar en contra, ou non queren, non sabemos cal é o problema, pero non aclaran, como nunca aclaran cal é a súa proposta, porque non a teñen. Claro, non a poden aclarar porque non teñen proposta de futuro para a nosa vila. E logo agradecelle sobre todo moito que me deixe este balón botando na área, que é o de mencionar a sanidade e a educación, o voceiro do Partido Popular, que está organización política que ten como objetivo dinamitar a sanidade e a educación públicas, como tense demostrado ao longo da historia, que nos veña a falar de sanidade e educación, que son servicios que pouco a pouco teñen como objetivo dinamitar e privatizar, precarizar sobre todo, non? Incluso falou da ampliación do hospital, que, bueno, unha ampliación dun hospital, por exemplo, sen ampliar os servizos de urxencias e sen aportar ningún só servizo ao Hospital da Mariña. Calquera veciño que esteña aquí ou nos poida seguir comproba como case calquera cousa ten que desplazarse ao ULA para calquer tipo de consulta, 1 hora e pico ir, 5 minutos de consulta, 1 hora e pico volver. Calquera de nós o pode ver nas nosas caras, pero vostede ten a demagoxia de vir aquí a este pleno a falar de sanidade e educación públicas. Pois eu creo que, non sei se quedou claro xa, pero non lle cola, non lle cola. Pola nosa parte iso, por evitar o ruído, insistir en que nós estamos a favor deste proxecto e queremos que vai a ser positivo. Non se preocupe que máis cedo que tarde vai ter novas sobre todo o que está a decir, así que o noso voto é favorable. Moitas gracias. Señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Un momentiño, por favor. Quedou a isto. Ben. Comentou vostede antes que estábamos no punto de que o pleno ten que decidir se isto é de interese público ou non. Eu discrepo desa afirmación. Esa afirmación fíxome lembrar cando eu comezaba a vir por este salón de plenos algo polo ano, creo recordar, 2017, escoitei unha frase que dicía: hai quen bota todo o día contando trolas desde que se levanta ata que se deita. Hoxe, igual esa persoa nos está vendo, con todos os seus respetos, vou facer esta frase miña. Por qué? Porque acaba de dicir eso. Estamos no pleno para decidir se isto é de interese público ou non. Voulle ler o que di o artigo 9 no seu terceiro parágrafo da ordenanza fiscal sobre o ICIO de Burela. Cito literal: a bonificación e a deducción establecidas nos anteriores parágrafos serán de aplicación, de ser procedentes, tanto nas liquidacións provisionais como nas liquidacións definitivas do imposto. Establécese que existirá dereito á bonificación e deducción previa á tramitación establecida para as construcións, instalacións e obras que reúnan as seguintes circunstancias. E aquí entramos
en 3 puntos, que un deles xa foi o mencionado punto C, no que efectivamente esta empresa tería dereito de solicitar esta bonificación. Eu creo que este parágrafo é claro. O sea, hai que facer unha liquidación, hai que pagar o imposto. E despois é cando se aprobaría esa bonificación e se devolverían os cartos a quen corresponda, si procede, si se fixeron todos os trámites como corresponden. Eu creo que neste parágrafo está meridianamente claro. Dixo vostede tamén que isto págase cando se comeza a construir. Vámonos ao artigo 5, punto 2. Artigo 5.2 da ordenanza fiscal de... bueno, etcétera, etcétera. Construcións, instalacións e obras para cuxa realización exixa a obtención de licenza de obra ou urbanística. Cando se conceda a licenza perceptiva, recordamos que a licenza perceptiva foi en maio de 2023. Foi aprobada polo Concello de Burela a licenza de obra. Por tanto, cando se conceda a licenza perceptiva ou cando non se solicitase, concedese ou denegase aínda a devandita licenza perceptiva, iníciese a construcción, instalación ou obra, practicarase unha liquidación provisional a conta, determinándose a base impoñible en función dos informes técnicos municipais baseados nos módulos contemplados no anexo desta ordenanza. Eu entendo que o señor secretario teña dúbidas en decir se efectivamente obriga ou non. Eu creo que estes dous parágrafos que nin da lei son meridianamente claros. Hai que facer un pago e despois é cando se bonifica e se devolven os cartos. Mencionaban antes os informes de Secretaría e o resto de informes que aquí aparecen. Pois nos informes que aquí aparecen consta que a empresa non pagou o imposto. Pon, imposto liquidado, 0 euros. Imposto devolto, cantía de volta, 0 euros. Por que se fixo así? Eso habría que sabelo. Eu, sinceramente, podo pensar en por que se fixo así. Porque é un dato curioso. Cando se solicitou por parte da empresa a licencia de obra, que foi en marzo de 2023, a ver se teño por aquí o día exacto, cando se solicitou por parte da empresa aquí, o 24 de marzo de 2023, a empresa solicita a licencia de obra maior, concretamente ás 4 horas 19 minutos da tarde. O mismo día, á mesma hora, ao mesmo minuto, a empresa solicita a bonificación deste imposto. O sea, que fixo a empresa? Solicitou a licencia de obra e acto seguido deu ao botón para solicitar a bonificación do imposto. E logo aquí non se tramitan as cousas, non se siguen os procedimentos. Por que se fixo así? Eu creo que o fixeron así porque foron aconsellados de que o fixeran así. Por parte de quen? Bueno, se nos vamos á hemeroteca, podemos ver que desde o inicio, remontámonos ao ano 2020, concretamente o 18 de setembro de 2020, empezan a salir as noticias na prensa co anterior alcalde, o señor Alfredo Llano, de que hai unha planta proyectada en Burela que generará máis de 60 empleos. Hoxe estamos aquí falando de 100. Nos informes antes mencionados, creo ver que poñían 70 empleos. Se lle esperamos un mes, igual xa son 200 ou 300. No que se iban a aproveitar 25.000 metros cadrados no polígono do Berbés, 60-70 postos de traballo, unha inversión de 36-40 millóns de euros, 36-40 millóns de euros, teñan en conta este dato. Unha capacidade de produción de 3 millóns de kilos ao ano, con ejemplares de 5 a 6 kilos, e que podría empezar a funcionar en julio de 2021, dicía o alcalde por aquel entonces. Que podría empezar a funcionar en julio de 2021. Lóxicamente, por declaracións do Concello nesa nova, dice que se trata dun proxecto interesante e no Concello facilitaremos todo o que sexa bo para Burela. Despois, a partir de aí, comezaron sucedendo as novas, no que apareceu aprobar un informe favorable da Dirección Xeral de Pesca en outubro de 2022, 2 anos despois,
En febreiro do 2023, a Dirección Xeral de Pesca otorga o permiso de actividade por 10 anos. Despois, con novas na prensa, en marzo de 2023, un encontro entre Llano e unha delegación da empresa acuícola norueguesa. Días despois, o 16 de marzo, Portos de Galicia dice sí al proyecto del salmón. Dice a noticia, el proyecto cuenta con el apoyo del Concello de Burela, que ha confirmado que, en la medida de lo posible, les va a facilitar el trabajo administrativo. Xa vamos cosendo, non? Vamos cosendo. E despois, bueno, o 14 de xaneiro deste ano, avante con la piscifactoría que creará 3.000 toneladas de salmón en Burela. Seafood Legacy, con licencia de obra y sede, amplía su capital a 10 millones de euros. 10 millóns, Ahora mismo teñen, bueno, a ver, por noticias, lógicamente non lle fui mirar as cuentas. Teñen 10 millóns de euros. Lémbranse a cantidade que dixen ao comezo, entre 36 e 40. Que faltanme dezos. Eu creo que, sinceramente, esa solicitude de facer a solicitude da licencia de obra e acto seguido pedir a bonificación, que foi digamos, un consello por parte do goberno do Concello de Burela. Dixeron, mira, fai así, pide a licencia de obra, pide a bonificación, non vas pagar nada, despois facemos a suma e a resta, eu aprobocho, en lugar de pagar 700.000 euros, que despois comentarei esta cantidad, que, por certo, está mal calculada o ICIO, non sei a quen lle corresponde, pero está mal calculado, é erróneo. E consta, en todos os informes, consta mal esa cantidade. Así que, bueno, revíseno, por favor. Xa me volvín perder, xa me emociono, é que me emociono tanto que me perdo. Por onde iba? Sí, polo señor alcalde. Facemos a suma e resta, tú tens que pagar tanto, pero bonifícacho e ao final, en lugar de pagar os 700.000, pois pagas 80.000. Si coincide, raspas. E agora, claro, efectivamente, este expediente volveuse a comezar en setembro do ano pasado. Setembro de 2023 volveuse a retomar este expediente para, pois, seguir con el, tramitalo e sacalo adiante. É curioso que o primeiro pleno deste ano 2025 sexa este punto, sexa este trámite. Tamén é curioso que o interventor que había, que hoxe en día non temos interventor, cesara o 31 de diciembre de 2024. É curioso que o señor secretario, o que había hasta ahora, que agora que xa temos secretario novo, tampouco esteña. Vamos cosendo, non? Vamos cosendo. En fin, señora alcaldesa, lóxicamente vostedes aprobarán este punto porque son maioría, farán o que ellos mandan e sacarán para adiante. Tamén dixo antes que vayamos a donde consideremos oportuno se vemos algo que non está ben. Eu sempre digo que non teño nin tempo nin medios para facelo, pero en esta ocasión vounos a buscar. Moitas grazas. Ben, despois de continuar na lama, no barro e no ruído, esta é a proposta de resolución que obra no expediente e antes de proceder á votación vou a ler o que vamos a votar, que é a proposta de resolución para quen non se enterara. Primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal a obra para a construcción da planta tecnolóxica de salmón no Porto de Burela, parcela no Porto de Burela, por parte desta empresa. O segundo é recoñecer a esta empresa unha bonificación do imposto de construcións, instalacións e obras do 90% en relación á obra que estamos a falar. O terceiro, que recoñecida a bonificación polo Pleno Municipal se practique unha nova liquidación polos servizos municipais coa aplicación da bonificación do 90% da cota do ICIO. E a cuarta, notificar o acordo á interesada coa indicación dos recursos que procedan. Isto é o que imos a votar no expediente obra a liquidación provisional. Despois deste pleno xa se faría, no expediente xa se liquidaría a final.
E non se preocupen porque os feitos poñen a todos no seu sitio e iso é o que vai a pasar. Votos a favor? Sí, señora alcaldesa, No. Vamos a continuar e votar. Votos a favor? propoño aí votar os puntos por separado. No, é un punto. 7. Votos a favor? No, volva a repetir. Sí. Sí, perdón. Votos a favor? Sí. Vale. 12 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Continuamos. O seguinte punto son as mocións e a primeira é unha moción relativa á situación do idioma propio da Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización e defende o señor Pillado. Perdón, señora alcaldesa, creo que se puxo Perdón. nerviosa e saltou algún punto. No, xa estou moi tranquila con vostedes. A actividade de control e de acción de conta de decretos e de acción de conta de acordos de xunta de goberno local están á súa disposición e no turno de rogos e preguntas se queren preguntar algo. Continuamos para a moción. Repito, é a Entón, moción. houve un cambio na... Si hai un cambio de criterio. É como non se nos informou antes do pleno, señora alcaldesa. Estou nos informando agora mesmo. Sí, ahora mesmo sí. É antes do pleno porque nos informou. Ese decoro institucional, Estou onde nos quedou? informando agora mesmo. Mario, pode proceder. Moitas grazas por deixarme no meu lexítimo turno de palabra. Ben, moción relativa á situación do idioma propio de Galicia e a adopción de medidas para a súa normalización. Tranquilo todo o mundo, non vou ler a exposición de motivos, xa é bon do que lea, de todo. Sobre todo, en parte, porque, bueno, dá má sensación que co tema do galego, do nivel de galegofalantes, sobre todo entre a mocidade, algúns, pois, caímos nunha trampa que nos puxeron moi hábilmente dende a Xunta de Galicia, non? Presentanse uns datos devastadores cos datos de galegofalantes e iso fatos en case tempo de reacción para ninguén, xa dende a Xunta de Galicia, o PP e o seu entorno intenta se responsabilizar do que é a súa responsabilidade a calcar, incluso aos inmigrantes, non? Da situación do galego. Teño que reconocer que foi unha estrategia moi hábil por parte do PP e da Xunta de Galicia para escurrir as súas responsabilidades co idioma e facernos responsables ao resto. O que sea que ninguén conte con nós, co Grupo Municipal do BNG, para facerlle ver a mocidade, sobre todo, que é o sector que máis nos preocupa, o que máis será alarmante nestes datos, facerlle ver a mocidade ou convencelos ou seducilos para falar o noso idioma, dicindo que é un idioma que non fala naide, ou falando dos efectos negativos do noso idioma. Nós creemos que o galego é un idioma maravilloso que ten argumentos de sobra para convencer aos rapaces e as rapazas de que deben usar, de que é atractivo usar o galego, non? Evidentemente, conseguir iso é imposible sin a implicación das administracións públicas e sin un viraxe total das políticas lingüísticas que aplica a Xunta de Galicia, non? Que é, evidentemente, que máis competencias ten neste campo. Nós creemos que é necesario, é preciso poñer en valor e prestixiar o noso idioma e facelo a través dos medios públicos e, sobre todo, no eido digital, que é un dos ámbitos onde máis se move a nosa mocidade, pero en todos os eidos, porque ese plurilingüismo ou bilingüismo, perdón, cordial do que se fala non é unha realidade en moitos eidos, como pode ser o político ou o judicial, ou incluso nos medios de comunicación, no que só os medios públicos empregan o galego e polo que vemos na realidade e polo anteproxecto de lei de medios que acaba de sacar o Partido Popular ou a Xunta de Galiza, iso cada vez é en menor medida, non? O que temos moita sorte, somos afortunados en Burela, que temos grandes referentes que viven e son capaces de facer a súa vida vivir do galego, e iso é o que nos dá pé a pensar que o galego é un idioma de futuro, é o que lles temos que facer ver aos rapaces e rapazas, porque o galego non pode ser, como ben decía Antia Yaya na súa obra Bigotter, un ben preciado escaso, como decía a novelista de Burela, non? O galego ten que ser unha fonte inesgotable para creadores e creadoras e para a veciñanza das cidades e das vilas en xeral. Como decía tamén Antía Yalla na súa novela, non podemos estar continuamente nese elefante rosa que supón para nós a situación do galego, e por iso precisamos un plan de rescate, que é outra novela de Antía Yáñez. É como, citando ahora, ou como cantaría neste caso no Pico de Grande Amore, para quitarnos esta pena que a veces temos con respecto ao idioma, temos que dar a pelea.
Bueno, un pouco son, creemos que, bueno, decididamente que o pobo galego pode lle dar volta a esta situación, porque o pobo galego non foi tan malo, nin ontes, nin nunca, non? E ben sabe Dios que o imos intentar para mudar esas cifras que nos presentan dende a Xunta de Galicia. Como poden comprobar, fixen como un fío conductor con novelas de Antía Yáñez e con títulos da obra de Nuno Pico de Grande Amore, porque iso é un pouco como queremos que en positivo temos que poñer en valor e prestixiar o noso idioma para darlle a volta á situación. E paso xa de momento a ler os acordos que temos nesta moción, que son os seguintes. Reafirmarmos na defensa da lingua galega patrimonio colectivo de incalculável valor e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. O Pleno do Concello acorda de aderirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego, polo momento nada máis. Señora Gómez, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Boa noite a todos. Decir que o galego é máis que unha lingua, é a nosa identidade, a nosa historia, é a nosa forma de estar no mundo, e defender o galego é defender os dereitos da nosa xente a vivir na súa propia lingua, a traballar nela, a recibir a educación e a atención en galego, sen impedimentos nin discriminacións. Desde o Grupo Municipal do Partido Socialista apoiamos esta moción porque é fundamental que as institucións estean comprometidas activamente coa promoción e normalización do galego. Sabemos que o galego é unha lingua oficial e, pese a isto, segue a ser unha gran esquecida en moitos ámbitos fundamentais da nosa vida diaria. A adhesión do Concello de Burela á plataforma Queremos Galego é un paso máis neste compromiso e queremos unha Burela que viva en galego, que poña en valor a riqueza do noso idioma e que contribúa así a garantir o seu futuro. Isto é un deber democrático e cultural que trascende as cores políticas e que nos implica a todas e a todos. Por iso votaremos a favor desta iniciativa coa esperanza de que Burela siga sendo un exemplo de respeto, promoción e defensa da nosa lingua, porque en Galicia o galego non é unha opción, é un dereito, e como tal debe ser protegido e promovido por todas as administracións e pola sociedade en xeral. Gracias. Señor Rouco. Sí, señora López Moreno. Eu creo que ninguén estivo atendendo a esta moción. Despois do shock recibido polos tintes autocráticos e dictatoriais da señora López Moreno, nunca antes vistos neste pleno, oia, se usted está doída por algún motivo, non o pague con nós. Eso de cambiar o ritmo do pleno despois de cambiálo inicialmente, de marcar unhas pautas iniciais, sin comentalo tan sequera cos outros grupos municipais, denota o que é vostede. Si, pulsa e interrúmpame, non hai problema. Vai ter a oportunidade de preguntar en rogo se pregunta. Non o sei, Continúe. porque non nos explicou como vai ser este pleno tan fabuloso que está a ter vostede. Xa lle digo que vai ser visto, Créame vostede que vai ser visto este pleno. Se fai o favor de explicarnos como vai ser o dos rogos e preguntas, doelle que lle... Hai algo que ocultar na dación de contas, señora López Moreno? Hai algo que ocultar? Por iso non quere que o comentemos? Non sei eu. Mira, esta moción que vai aportar tanto a Burela, que acaba de presentar o bloque, estou falando de forma total e absolutamente irónica, pois mire, voulle dicir unha cousa. Se vostede ten a ben que se voten os puntos por separado, nós non temos problema en apoiar algún dos puntos. Se, como sospeitamos, ao mellor queren que se voten en conxunto, pois bueno, xa lle digo que non. Vostede vai querer votar isto por separado? Se me explica cal é o problema que ten cos puntos, podo informar. Sí. Mire, nós non temos ningún problema en recoñecer Sí, non, se o teño, tranquilo. O que pasa é que teño exceso de información. Estou no meu turno. E ter exceso de información ás veces é malo, como me está pasando agora. Sigo estando en shock.
É que aínda non me pasou o toque este que me deu a señora alcaldesa. O primeiro punto no que di que nos reafirmamos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo, de incalculável valor e no seu deterioro inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. Nese punto non temos ningún absoluto problema. Incluso no terceiro punto non temos ningún problema. Onde temos problemas? No tema da adhesión a algunha plataforma. Nese punto sí que temos problemas. Sobre todo unha plataforma que está total e absolutamente politizada. Total e absolutamente politizada. Nese punto non lle vamos a votar a favor. Así que, como sospeitamos que vai querer votar no seu conxunto, porque vostede non quere un consenso mayoritario e un apoio mayoritario aos puntos posible, senón que o que busca é, bueno, seguir remando na dirección no único salvavidas que teñen vostedes, apoiándose no único salvavidas, que é seguir falando de cousas que en Burela están obsoletas. Isto está obsoleto en Burela. Obsoleto. En Burela non hai ningún problema co idioma galego. Ningún problema. Pero, bueno, é o único que teñen vostedes. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Bueno, referente ao punto, pois sí que estamos a favor de defender o galego. Non temos ningunha obxección nese sentido. Hai que defender o galego, pois o noso idioma da nosa terra, pois estamos a favor. Un apunte simplemente é referente tamén ao punto anterior da piscifactoría. Si falamos de defender o galego, puidéronlle rogar á empresa que presentara a memoria do proxecto en galego, a presentaron en inglés. Home, a ver, eu, se hai cousas que non entendo, pois teño ordenadores e traduzco e vou non entendendo, pero bueno, non estaría de máis xa logo que se vimos a defender o idioma galego, pois que o veran presentado en galego. O dito, é que vou dicir? Que non defendo o galego, que levo falando galego desde que nacín. Sí, estamos a favor de defender o galego. Moitas grazas. Señor Pillado. Ben, xa lle digo que evidentemente o punto número 2 do acordo é a parte fundamental da moción, que é a adhesión do Concello de Burela á plataforma Queremos Galego. Xa lle adianto, o Concello de Burela vai se adherir á plataforma Queremos Galego. Lle pesa quen lle pese. Falou dunha plataforma politizada, é que sempre é que esa é recorrente, ese argumento das cousas politizadas. Claro, é que todo é política. Porque o que digo sempre, se non facemos política xa ven alguén, nomeadamente a quen vostedes representan, a facela por nós, e faina sempre de tal maneira que as clases populares salen prexudicadas. Pero, bueno, é que coa súa actitude, xo din toda, a súa actitude a hora de tratar esta moción sobre o noso idioma xa é todo o contrario, que é pôr en valor e prestixiar un idioma. Pero é que a actuación que acaba de facer no turno, na quenda que tiña para defender a súa postura sobre esta moción, é que o descalifica a vostede solo. E desde logo é todo o contrario de pôr en valor e prestixar calquera cousa. Pero é que, non sei, a falta de respeto total e absoluta que acaba de ter pola moción que nós humildemente traemos aquí para apoiar unha plataforma que o que fai é defender o idioma propio de Galicia, é dicir que é unha causa obsoleta en Burela, pois bueno, pois vale, pois moi ben, é a súa diagnose, vale, moi ben, pero home, un pouco o que falou vostede do decoro, pois o decoro que acaba de ter vostede na súa intervención co galego, puido comprobar toda a xente que está aquí e puidarnos comprobar vía internet. É o que quere que lle diga, é que non sei, é que vostede sí que me acaba de deixar en shock, porque eu non sei, polo menos un pouco de empatía coa sociedade, coa veciñanza que son galegos falantes, e que moitos outros que valoran o galego, é que non tenen siquiera empatía co noso idioma. É que non sei, vostede debe pensar que van aquí a divertirse ao hormiguero, non sei o que se lle pasa pola cabeza, porque xa lle adianto, isto non é hormiguero. Isto é un órgano colexiado, o pleno do Concello de Burela, onde os grupos políticos presentamos iniciativas e mocións, e, home, hai que tratalas con un pouco de respeto. E vostede agora non acaba de facer. Pois fala de que os insultos ou as faltas de respeto. Menudo insulto lle acaba de hacer vostede ao galego e a causa do idioma galego. É que... Perdoa que yo diga, perdoa que me poño desta maneira, para que algúns levamos o galego dentro e presentamos humildemente unha moción para que veña vostede a facer esa performance. É dicir que irónicamente que isto non ten nada que ver con Burela. Se o galego non ten nada que ver con Burela, pois será como o ve vostede, non sei. É que
Claro, é que vostedes ni siquiera as mocións presentan en galego, vulnerando a lei, encima. É que é como vostedes poñen en valor e prestixian o galego, presentando as mocións en castelán, como a que vamos a debater despois. Incluso máis, vostedes forman parte dunha organización política que a hora de decidir se se pode falar galego no Congreso dos Diputados en Madrid e no Parlamento Europeo, votan en contra. Levan de como lema Galicia, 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 pero vese que galego, galego, galego non. Porque cando hai que decidir se se fala o galego polo mundo adiante, votan en contra. E encima se leven o argumento de que iso é moi caro, que hai que pagar os pinganillos aos traductores. Menuda forma de pôr en valor e de prestixar o galego. Pero, evidentemente, nós seguimos insistindo no mismo. Eu polo menos pertenzo a unha xeración que creceu co Xabarín Club, coas historias de Son Goku e de Shin-Chan, e iso todo agora estáse perdendo polas políticas lingüísticas e de normalización lingüística que fai a Xunta de Galicia. Os medios públicos cada vez son os únicos medios que están en galego en Galicia, cada vez hai menos galegos e máis castelán, e con novo anteproxecto de lei abre esa porta que entre máis castelán aínda nos medios públicos, que son os únicos que se dirixen en galego. Aquí a compañeira que temos ao lado, que pola súa labor está no ámbito judicial, seguramente podría explicar perfectamente se ten algún problema porque non entende algo que esteña en galego no ámbito judicial, que seguramente é nada. Seguramente en calquer texto xurídico ou judicial que se encontre no seu traballo, seguramente non ten que ler nada en galego. É que hai unha gran cantidade de ámbitos nos que o galego non está presente, e a vostede parece que lle fai gracia, señor Rouco, pero é que eu creo que aquí debemos estar todos xuntos na defensa desta causa, e polo menos non rir só, polo menos non burlarse dunha causa como esta, pero bueno, como dixen antes, recordando as cancións de Nuno, ben sabe Dios que imos intentar, e imos dende o positivo, traballar por pôr en valor e prestixiar o noso idioma. Sen máis, creo que os argumentos están dados e creo que son moi claros, como comentou o señor Eiroa, é moi complicados todos os que falamos desde sempre o galego, defender o galego, entón queremos que os argumentos están dados e esa é a nosa postura. Moitas gracias. Señora Gómez. Nada que engadir. Señor Rouco. Moitas gracias. Iba a dicir o mismo que a señora Gómez, pero vou me explayar un pouco. Primeiro, se consideran que as mocións presentadas en castelán polo Grupo Municipal Popular son ilegais, eviten que as presentemos. Teñan valor e díganos que non se poden presentar. Rexéitenolas. Teñan ese valor. Cando queiran, convidámolos a iso. Cando queiran. Nós, cando nos convidou a señora alcaldesa a acudir a outros organismos para ver se o Concello de Burela facía as cousas como as tiña que facer ou non, oiga, non temos ningún problema. Poderíamos estar en todos os plenos, pero, por desgracia, non temos os recursos. Temos algún máis que o señor Eiroa, pero pouco máis. A pouco máis. Non temos ningún problema, xa saben. Díganos que non podemos presentalas, retíronolas da orde do día e punto. É así de simple. Veremos o que pasa. Que vostede me veña a dar a mí leccións de defender o galego, dígollo en serio, Dígollo en serio, Hai unha persoa que seguramente vostede coñeza, moi ben querida para min, e eu ben querido para ela, a señora Marica Campo. Conoce, verdad que sí? Que lle diga a ela se me ten que emendar a miña plana na defensa do galego. Que llo diga a ela, cando queira, que seguro que ten bo contacto con ela, polas súas ideoloxías políticas. Fale con ela, a ver se me ten que emendar alguén a miña plana na defensa do galego. É que ten narices o asunto. Oi, eu, como cómico, non ten precio, O día que se lle acabe o chollo na política, como cómico, non hai problema, E no tocante ao resto, unha vez máis, o Grupo Municipal Popular non se equivoca. Anticipamos que non iban querer votar por separados puntos, porque non o dixo, porque non lle interesa que haxa consenso, interesa, como dicía a señora alcaldesa, enlamar o barro, a loita aí, con esta bandeira que teñen ben agarradiña da man, que pensan que a capitalizan só vostedes. Pero, bueno, é o que hai.
Nós, se os votan por separado, apoiaremos o primeiro e o terceiro punto. O segundo punto non o imos apoiar. E se é o segundo punto a esencia de toda esta moción, oia, houber posto de primeiro, polo menos darlle esa virtude. Houbo un punto. Que lle parece? Moitas gracias. Señor Eiroa. Gracias, señora alcaldesa. Nada que engadir. Turno de peche para o señor Pillado. Ben, señor Rouco, mire, o que dixo sobre as mocións, o de non admitir as mocións, é que non é o noso proceder, esa é a diferencia entre vostedes e nós, que non é a nosa forma de proceder, o que vostede está a decir. Logo falou sobre eso, que non lle se podía emendar a plano, que non lle iba a dar a lección sobre a defensa de Galega, non o demostrou aquí, coa súa actitude na defensa desta moción, é que non entrou a valorar ningún argumento do que se deu, nin nada, non entrou a rebater nada. Que só falou de que quería portar por separados puntos e que non quería que o Concello de Burela se adhería a unha plataforma que estaba politizada. Non entrou a debater nada. Vostede habitualmente vai preparando os puntos que se presentan e rebate e prepara un argumentario. Vostede que con esta moción non preparou nada. É que eu sinto moito, pero é que é o que acaba de facer. E non presentou nada. É que nós entendemos que cando sempre se leva a cabo un traballo e con esta moción non se levou a cabo, que non se está nin respetando nin pondo en valor o galego, pero bueno, como dixo ahora vostede, sen entrar na lama, e volvendo ao rego, o que nos queda para rematar é convidar a toda a veciñanza á manifestación da plataforma Queremos Galego do 23 de febreiro en Santiago de Compostela, coincidindo co Día de Rosalía de Castro, baixo o lema co cal quero rematar: lingua vital xa. Ben, procedemos a votar a moción. Votos a favor da moción. 8 votos a favor. Votos en contra. 5 votos en contra. Ben, continuamos con outra moción, neste caso tamén do Bloque Nacionalista Galego, é a moción de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025, neste caso vai a defendela a señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite, concelleiras, concelleiros, veciñanza. Hoxe é un día especial, o 30 de xaneiro de 1886, nacía en Rianxo, Castelao. E hoxe o BNG de Burela trae a este pleno unha moción fundamental para a memoria histórica e política do noso país, o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o apoio á declaración do 2025 como Ano Castelao. Castelao foi unha figura clave na defensa da identidade galega, do autogoberno e dos dereitos do noso pobo. Desde a súa participación nas Irmandades da Fala ata a fundación do Partido Galeguista, dedicou a súa vida á loita por unha Galiza libre e con dereitos. Como deputado da República, foi un dos principais impulsores do Estatuto de Autonomía de 1936. A súa defensa inquebrantable da democracia custoulle o exilio, desde onde seguiu loitando por Galiza. En 1944 foi nomeado presidente do Consello de Galiza, órgano que representaba o goberno lexítimo galego no exilio. Castelao deixou un legado político, literario e artístico inmenso, sempre ao servizo da súa nación. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG, do Concello de Burela, presenta a seguinte proposta de acordo. Solicitar á Xunta de Galiza o recoñecemento oficial de Castelao como primeiro presidente de Galiza e do Consello de Galiza como primeiro goberno galego contemporáneo, e apoiar a declaración do 2025 como Ano Castelao. É unha cuestión de xustiza histórica de dignidade para a nosa terra. Pedimos o apoio desta corporación para manter viva a memoria e o compromiso de Castelao. Moitas grazas. Señora Gómez. Gracias. Dende o Grupo Municipal do Partido Socialista queremos expresar o noso profundo respeto pola figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, cuxo legado artístico, literario e político é fundamental para entender a identidade e a cultura galegas. O seu compromiso coa defensa dos dereitos e liberdades do noso pobo é incuestionable. Porén, en relación coa moción presentada para recoñecer a Castelao como primeiro presidente de Galicia e declarar o 2025 como Ano Castelao, consideramos que este tipo de recoñecementos deben ser abordados dende un consenso amplio e integrador que inclúa todas as forzas políticas e institucións competentes. E, ademais, é importante analizar con rigor histórico e xurídico as implicacións dunha declaración deste tipo. Por esta razón, o noso grupo decidiu absterse nesta votación, reiterando o noso compromiso coa promoción e difusión do legado de Castelao e coa esperanza de que no futuro poidamos acadar acordos que unan a toda a sociedade galega no recoñecemento das súas figuras máis ilustres. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Debe ser que hoxe estamos todos nerviosos
porque ou eu, ao mellor non atendín ben, non o sei, pero eu creo que non se leron os puntos de acordo. Atendín mal, ao mellor. Non sei se a señora concelleira leu os puntos de acordo. Sí? Pois debín ser eu. Estou nervioso aínda, estou en shock. Moi ben. Pois nada, aquí volvemos ao mismo. Se vostedes teñen a ben votar por separado os puntos de acordo, o Grupo Municipal Popular non ten ningún problema en apoiar a declaración do ano 2025 como ano Castelao, que foi a proposta que fixo xa a Consellería de Cultura no seu momento. No tema de solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galicia como o primeiro goberno galego da etapa contemporánea, aí temos un gran problema, pero un gran problema. En relación a ese primeiro punto da moción, non podemos apoiar estas afirmacións, xa que un goberno democráticamente elixido debe de selo por todos os galegos e galegas que libremente decidan votar a favor do mesmo, como lle pasa ao actual goberno da Xunta de Galicia. Algo que non sucedeu co Consello de Galiza. Non se levou a cabo de forma democrática a súa elección por parte de todos os galegos e galegas e, polo tanto, o seu honorable presidente non pode ser considerado como o primeiro presidente de Galicia, porque non participou en dita decisión o pobo galego no seu conxunto, polas circunstancias que foran. Algo que, por outra banda, si sucede coa elección de todos os presidentes da nosa autonomía dende a aprobación da nosa Carta Magna. Saben cal é a nosa Carta Magna? O Estatuto de Autonomía de Galicia. No ano 1981, do que se emana que a Xunta de Galicia, e por ende o seu presidente, son os gobernantes da nosa comunidade. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Pensei que a Carta Magna era o Sete Velo. O Sete Velo era a Carta Magna. Sí, a favor de apoiar a declaración de 2025 co ano Castelao e máis do punto 1. Grazas. Señor Pillado. Señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. O único que fan é querer separar o Castelao artista da súa faceta política. Por eso non queren votar en conxunto estes acordos, que creo que Castelao era, como dicen, deixou un legado político, literario e artístico que non se separa nunca. Castelao non é simplemente unha medalla que se dá, era un político, sobre todo, un político. O BNG neste caso non é que se queira apropiar da figura de Castelao, que tamén sabemos que Castelao non era do BNG, pero era nacionalista, porque o nacionalismo comezou antes, o mellor debemos repasar algunha clase de historia, que ahora mesmo eu penso que en segundo de bacharelato están no tema 4 falando dos nacionalismos e onde naceron, non? E precisamente nese tema 4, en 1916, falan da figura de Castelao. E di que para el Galiza é unha nación perfectamente diferenciada, caracterizada pola súa lingua, o galego, a súa xeografía, a terra galega, a súa raza céltica, o seu espírito, a saudade, a súa cultura e a súa historia. Historia, memoria histórica que dende o PP queren seguir negando e distorsionando. Ese amor pola lingua, que non sei, pola lingua propia de Galiza, que non sei se lle resona así pola nosa cultura, debería trascender ideoloxías, sí. Pero que nos van a decir dende o PP de Burela sobre amor pola lingua propia, que pleno tras pleno veñen coa maioría das mocións en castelán, que a resistran así en castelán. Que nos van a decir dende o PP do amor pola terra cando o PP da Xunta de Galiza quere poñer unha macrocelulosa no corazón do noso país? Pero Castelao non só representa o nacionalismo galego, senón a un movemento democrático e plural, que buscaba dignificar Galiza e garantir os seus dereitos como pobo. Non me falen de representantes que non foron votados. A min ocúrreseme un bastante grande que está así encima, que eu non votei, ni ninguén que estamos aquí que votou. O noso rei. Eu non votei un rei. E aí está. Aí nos representa a todos. Pero este señor, sí,
E voulle decir que Castelao foi nomeado presidente do Consello de Galiza constituído en Montevideo no ano 44, formado por membros do Partido Galeguista e Republicano, seguindo a legitimidade outorgada polo Estatuto de Autonomía do 36, que foi votado por máis dun millón de persoas, co voto favorable do 99,2. Logo non me diga que non houve votacións. Ademais, Castelao era diputado do Partido Galeguista na Segunda República. Todo iso fai que o Consello de Galiza representaba a continuidade da autonomía galega fronte ao golpe franquista. Non era un órgano meramente simbólico. Evidentemente non foi recoñecido pola administración franquista, que, recordemos, era un réxime dictatorial. Pero agora, por xustiza, temos a oportunidade de recoñecer a quen loitou pola dignidade de Galiza. Seguimos pedindo o voto a favor. Moitas grazas. Señora Gómez. Nada que engadir. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Pensei que estábamos a falar de Galicia e non de España. Pensei que estábamos a falar diso. Acaba de enlazar a señora concelleira unha macrocelulosa coa defensa da lingua galega. Aplauda, Aplauda. Ten moito que ver, Hai que ser. Meter a cuña, esa cuña nesta moción que non ten absolutamente nada que ver con iso. Se apoiáramos o primeiro punto, tal e como vostede di, estaríamos apoiando unha falacia. Xa yo expliquei antes. Non é certo. Non pode ser o presidente dos galegos porque non foi votado polos galegos. Moi ben. A hemeroteca que sacou da Wikipedia está moi ben. Cómprolla, non hai ningún problema. Pero estaríamos apoiando unha falacia. Se vostedes quixeran o máximo consenso para esta moción, votarían os puntos por separado. Pero non lles interesa. Necesitan enarbolar a bandeira. E sí, vostedes necesitan este tipo de causas. Porque senón, vostedes non teñen nada. Non poden ofrecer nada. Nada teñen que ofrecer. Absolutamente nada. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, gracias, señora alcaldesa. Nada, rapidamente, tamén decir que me causou curiosidade o da macrocelulosa. Eu non vou entrar a valorar se ten que ver ou non, se o dixeron, eles pues serán conscientes de por que o dicen. Eu sei que un pouco a incoherencia, non, de que un día estamos en Santiago protestando para que non se construa esa empresa e hoxe estamos aquí aprobando unha bonificación a unha piscifactoría pois que tamén, lóxicamente, vai ter o seu impacto ambiental e que non se seguiron os trámites para facer isto. No punto do día, no punto que traemos aquí, sigo estando a favor. Moitas grazas. Turno de peche, señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Non falei só da lingua. Nótase que hoxe está un poquinho nervioso. Falei da lingua, a xeografía, que era a terra galega, a raza, a céltica, o seu espírito, a saudade, a súa cultura e a súa historia. De aí enlacei o amor que sinten vostedes pola lingua propia de Galiza e pola terra propia, pola nosa Galiza. Vale, vou rematando. Castelao non foi só un home que marcou unha época. Foi e segue sendo o símbolo dun proxecto colectivo que transcende xeracións, o da construción dunha Galiza libre, soberana e orgullosa da súa lingua, da súa cultura e da súa identidade e da súa terra. A súa figura, cunha traxectoria tan polifacética como comprometida, representa a esencia do galeguismo e da loita polos dereitos do noso pobo. Durante décadas, a figura de Castelao foi ignorada ou relegada pola historia oficial, unha historia escrita dende o esquecemento intencionado. Recoñecer a Castelao como o primeiro presidente de Galiza e restituir a verdade histórica e recoñecer o papel das persoas que loitaron por unha Galiza digna, mesmo en tempos de represión e exilio. Con este recoñecemento non só honramos a súa figura, senón que tamén enviamos unha mensaxe clara ás vindeiras xeracións, que os povos que non coñecen a súa historia están condenados a repetila e que a dignidade de Galiza pasa por recoñecer a quen loitou por ela. Eu renuncio a todo menos a honra de ser galega, que esta honra sexa tamén a que nos guíe como representantes do noso povo. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación desta moción. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 5 votos en contra e abstencións. 5 abstencións.
Procedemos á seguinte moción, neste caso do Partido Popular, moción para instar ao Goberno local a que elabore e aprobe un regulamento que ordene e normalice o teletraballo dos funcionarios e persoal laboral do Concello de Burela. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de continuar, gustaríame saber, como hai tantos cambios neste pleno, como vai ser o proceso. Se vai ser como a sempre ou vai haber algún cambio? Defende a moción, como hai unha emenda de sustitución, pásase a explicar a emenda de sustitución, o turno de peche será para vostede. E votaremos primeiro a emenda. Despois da lectura, hai 2 turnos. Este é o primeiro turno, o que vai a ter agora, e despois ten o segundo turno e o de peche pola moción. Moitas gracias. Miren, normalmente os que nos siguen nos plenos saben que normalmente cando algunha das miñas compañeiras presenta unha moción en castelán, eu faigo aquí, de viva voz, a traducción simultánea ao galego. Pero hoxe, miren, non sei por que vou na facer en castelán. Vou na facer en castelán. Vou manter, literalmente, o escrito que presentou algunha das miñas compañeiras. Moción para instar, bueno, como acaba de decir a señora alcaldesa, para instar al gobierno local a que elabore y apruebe el reglamento que ordene y normalice el teletrabajo de los funcionarios y del personal laboral del Concello de Burela. Exposición de motivos. Teniendo en cuenta que desde hace tiempo se vienen llevando a cabo labores de teletrabajo en diversos puestos de este municipio, sin que exista ningún tipo de normativa propia que así lo regule, el Grupo Municipal del Partido Popular de Burela propone la presentación de esta moción para su aprobación, si procede, por parte del Pleno Municipal, en base a los siguientes puntos de acuerdo. Primero, que el Gobierno local incluya en el plan normativo anual la creación de un reglamento propio que ordene y normalice el teletrabajo dentro del personal laboral y del funcionariado del Concello. Segundo, que el Gobierno local del Concello de Burela tramite la elaboración y posterior aprobación de dicho reglamento, en el cual, cuando menos, figuren los siguientes supuestos: los puestos de trabajo que pueden ejercerlo, las condiciones en las cuales será concedida dicha posibilidad, el tiempo máximo que podrá ejercerse a lo largo de la semana o las posibles situaciones en las que esta posibilidad de trabajo se dejará de llevar a cabo. Tercer punto, que se suspendan las funciones de teletrabajo en el Concello de Burela hasta que se lleve a cabo lo acordado en los puntos primero y segundo del presente. Esta propuesta que facemos simple e llanamente para regular unha actividade que non está regulada ahora mismo no Concello de Burela. Para garantizar así a equidade e a igualdade entre todos os traballadores e o servicio e a claridade para os veciños e veciñas de Burela. Moitas gracias. Ben, dende o Grupo Municipal Socialista presentamos unha emenda de sustitución. A exposición de motivos é a seguinte. O Grupo Municipal do PSDG recoñece a importancia de garantir un marco xurídico claro e seguro en canto ao teletraballo no Concello de Burela, tanto para a Administración como para o persoal municipal. Por este motivo, propoñemos unha emenda de sustitución reformulando o acordo para centrarse exclusivamente na seguridade xurídica desta modalidade de traballo no Concello. A nova proposta do acordo sería a seguinte: que o Goberno local adopte as medidas necesarias para dotar de seguridade xurídica o teletraballo no Concello de Burela, garantindo que se realice conforme á legislación vixente e aos principios de eficacia, transparencia e dereitos laborais. E por todo exposto solicitamos a sustitución do texto orixinal do Partido Popular pola presente emenda. Polo de agora, nada máis. Señor Pillado. Ben, señor Rouco, nos imponen el gallego. Claro, que indo un pouco, como digo sempre, ao rego, o primeiro é que non conten co BNG para negar un dereito dos traballadores, que é o que queren facer no seu punto número 3, porque é evidente que, aproveitando que o Pisuerga pasa por Valladolid, que queren que suspendan as funcións de teletraballo no Concello, que é un dereito que teñen evidentemente algúns dos traballadores do Concello, porque é evidente que hai traballos nos que non se pode teletraballar. Eu antes de estar aquí era monitor deportivo, non podía entrar aos rapaces teletraballando, iso é evidente, pero hai outros postos nos que traballo nos que é evidente tamén que se pode teletraballar. Aparte, nós creemos que é unha cuestión a regular mediante o convenio colectivo e o acordo regulador que está pendente de negociarse, pero do que xa se falou,
Bueno, de alguna maneira nós vemos que do mesmo xeito que o PP vota no Congreso dos Deputados contra a suba das pensións e demais medidas que eran para mellorar a vida das clases populares, para non aprobar medidas que afectaban ao gran capital, iso que digo que tanto fala vostede, pero que despois se ven que acarician, e están a seguir a línea ultraliberal de Ayuso que lle impón a Feijóo, e por aquí empregana tamén para atacar a traballadores municipais ou negarlles os seus dereitos. E como lle dixe, non conten co BNG para iso, non temos moito máis que argumentar nese sentido, porque eu creo que a posición é moi clara, é unha cuestión tamén de principios, eu creo. Visto iso, e vista a emenda que é presentada, que un pouco sí que recolle en algunha medida o que nós entendemos, vamos a apoiar a emenda que presenta o Partido Socialista. Moitas gracias. Señora Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Pois a min pareceme ben todas. As tres que presenta o Partido Popular máis a que presenta o Partido Socialista. Sería posible facer unha emenda con todos os puntos? Unha moción. O sea, perdón, unha moción que albergue todos os puntos e votar esa moción? No noso caso, non. Non sei. Non estamos a favor, sobre todo o terceiro. Bueno, pois non entendo por qué. As súas razóns terán. A min pareceme ben todos. Porque, ademais, a emenda que presenta o Partido Socialista é que non é incompatible coas que presenta o Partido Popular e viceversa. Entendo que todas serían beneficiosas para un novo marco normativo neste concepto. Pois, bueno, vale, logo, pois nada, voten o que queiran. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Non sei se escoitaron a emenda de sustitución que fixo a señora alcaldesa hai un momento, a lectura, o punto de acordo. Se alguén a escoitou atentamente, e se non a escoitou, teñen a posibilidade de volver a visualizala despois nos vídeos. Fíxense ben, o que di e nada é exactamente o mesmo. O que di e nada é exactamente o mesmo. Por que? Poñen a excusa do terceiro punto. Xa lles explicarei o porqué poñen esa excusa. Fíxense, nós falamos de regularizar, de crear unha norma que clarifique a situación. Porque non está nada clara. De feito, dos que están aquí, dos veciños que están aquí presentes, e non vou consultaros da casa porque non teríamos opción. Bueno, sí, ao mellor polos comentarios que puderan facer na rede. Dos que están aquí, alguén sabe cantos traballadores do Concello de Burela teletraballan? En que postos hai teletraballo? Alguén o sabe? Alguén sabe que días poden eses postos, se é que o saben, acudir a eses traballadores, a eses funcionarios, a ese personal laboral, plantexarlles as dúbidas que teñan físicamente en presencia aquí no Concello? Alguén non sabe? Por favor, non vexo moitas maus levantadas. Eu podo lles dicir un par de postos nos que sí que se teletraballa. Dos 3, 4 máis importantes para un concello. Non sei se hai algún máis, pero é que non sabemos, non temos esa información. Por que non temos esa información? Porque non está regulamentado. Se estuvera regulamentado, isto sería público para todos, pero iso de ter transparencia non vai con este goberno. Lembramos que o portal de transparencia sigue sin estar actualizado dende o comezo do mandato. E máis, houve algunha información que queríamos consultar en relación á proposta da bonificación do ICIO e non pudemos consultala porque non hai esa información no portal de transparencia e debería figurar. Isto é o que hai. Este goberno canta o outro día queixábase nun pleno o señor Pillado de que ás veces non damos descargados expedientes e tal. É certo, ás veces temos problemas informáticos e non damos descargados expedientes, pero se é mellor para vostedes, só. Canta menos información teñamos, é mellor para vostedes, porque máis erros atopamos. Non se dan de conta que iso é mellor. Non debería animarnos a que nos esforzáramos máis nese sentido. Porque senón é peor para vostedes. Vostedes díanse conta, o que anunciou a señora alcaldesa é absolutamente nada. Nós falamos de facer un regulamento, de crear un regulamento, de que se clasifiquen que postos, como, cando, a que horas, que días. Vamos, algo práctico, algo real, algo tangible.
Porque o que acaba de ler ela é unha declaración de intencións. Ni máis ni menos. Absolutamente nada. E non lles interesa, porque, miren, fíxense máis. Vostedes estarían dispostos a apoiar esta moción se quitamos o punto terceiro? Estarían dispostos? No, emenda de sustitución. Beno, facer un regulamento require traballo, require esforzo. E iso, aparentar que se fai, sí. Ora, facer, non. Nós xo levamos visto dende o comezo do mandato e xo anunciamos. E hai moitos veciños que, pouco a pouco, van empezando a entendelo. Repito, é ben sinxelo. O que pedimos, un regulamento que se clasifique, que se diga que postos, cando e como, e, mentres non se elabore, oiga, o propio é suspender. Porque entonces dá a sensación de que hai algunhas prebendas a favor de algúns traballadores e de outros non. Porque dá a sensación de que hai unha discrecionalidade total e absoluta da titular da alcaldía a hora de dicir quen pode teletraballar ou quen non. Non está regulamentado. Quen pode dicir, oye, usted non pode traballar ou usted sí pode traballar? A única que o pode dicir é a alcaldesa. Se hai un regulamento, a alcaldesa perde parte dese poder. Vostede podería nos dicir na próxima intervención, vostede ou que interveña do seu grupo, que postos de traballo están teletraballando a día de hoxe? Seguro que o sabe. Convido a que nos informe, públicamente. Moitas gracias. Ben, para empezar, o teletraballo é unha oportunidade, non é un problema. Non debe verse como unha ameaza, como pretende facer o señor do Partido Popular. Permite unha maior flexibilidade, permite conciliación laboral e ademais mellórase a produtividade, e isto é real, en determinados postos que ademais non teñen atención ao público ou non o teñen ao 100%. Aí pode estar o seu erro ao mencionar eses postos tan importantes non para o Concello. Iso é porque, como vostede non está aquí, e oxalá nunca este, sinceramente, e continúe tendo esa idea non tan, difusa sobre o funcionamento ao final dun Concello por dentro. O criterio fundamental é ese, son as necesidades do servizo. Como decía o compañeiro Pillado, é evidente que moitos postos de traballo do Concello non se lles pode permitir teletraballo. Teño que decir, ademais, que é certo que a alcaldía leva a xefatura de persoal, en este caso, co cal o punto terceiro en ningún caso sería un acordo plenario. A seguridade xurídica, un obxectivo claro, por suposto. É dicir, o noso obxectivo sí que é consolidar o teletraballo dotando desa seguridade xurídica e estamos traballando na mellor forma de facelo. De feito, outros concellos avanzaron neste camiño e dígolles algunha referencia. Concellos de renome como Madrid, Barcelona, fixeron a través dun decreto da alcaldía ou a través da Xunta de Goberno local. En Bilbao incluíron no seu acordo regulador. Nós estamos avanzando nesta liña. De feito, é unha proposta que efectivamente está feita en mesa por agora de maneira verbal e a través de mails, que é como nos contactamos non cos sindicatos, e xa está encima da mesa esa proposta de que o teletraballo é evidente que temos que, pois, eso, darlle esa seguridade xurídica para que o señor do Partido Popular non veña aquí a dicir que máis ou menos, bueno, o que ven dicindo sempre, non da persoa que ten a alcaldía neste Concello. A proposta do Partido Popular, ese punto 3, por que non o aceptamos, nin tampouco o primeiro e o segundo, porque é moi atrevido. É moi atrevido. Se lle digo que concellos deste calado que lle acabo de mencionar, cada un o regulou dunha forma diferente, nós estamos traballando en como debemos facer da mellor maneira e, mentras tanto, é moi precipitado e pode xerar inseguridade que nós aprobemos hoxe, non, crear un regulamento, e co papel aguanto aí todo, un regulamento propio, los puestos de trabajo que puedan, las condiciones, bueno, nós somos os que estamos aquí, eu asumo, en todo caso, a xefatura de persoal e quen pode e quen non pode, porque é o meu cometido,
volvemos a pedirlles que voten a favor desta emenda de sustitución, porque que adopte as medidas necesarias para dotar de seguridade xurídica, eu creo que significa todo, en realidade, que é o que xa estamos facendo. Polo momento nada máis. Iba a facerlle un símil, unha metáfora divertida con Donald Trump, que saben vostedes que decretou, non fixo 100 decretos nada máis chegar, un deles pois inclueu un decreto único sobre o teletraballo para eliminalo. Non sei se o Partido Popular non leeu estes días as noticias e dixo, pois vamos a facer como el e vámolo levar aquí ao pleno porque é o mellor para o Concello de Burela. E nada máis. Señor Pillado. Ben, mellor non invocar a Donald Trump aquí no do Concello de Burela, pero bueno. Ben, é que claro, deu unhas pinceladas o señor Rouco nesta intervención sobre un pouco, entendo que é sobre o que facería el se gobernara. Falou de falta de transparencia, falou de prebendas a favor de algúns traballadores, e falou incluso de que a oposición canta máis información ten, pero para o goberno. Entón, entendemos xa por onde irían vostedes se gobernaran, entendo que é a forma de proceder ao mellor en gobernos como o da Xunta de Galicia, non? Pero sobre todo o máis triste é que quere confundir, eu creo, e quere dar a sensación de que quen está teletraballando non está traballando, non. Nada máis longe da realidade. O que está teletraballando, o que pasa é que está traballando á distancia. E logo, para rematar, sen dizer nada máis, home, señor Eiroa, o tema de votar ou de xuntar todo sendo unha emenda de sustitución, eu entendo que vostede confunda o capital dunha empresa co orzamento dunha inversión, como fixo no primeiro punto. Logo que queira facer a comparación do proxecto de Altri co proxecto da pizza e factoría do Salmón aquí en Burela, tamén, bueno, é unha licencia que se pode permitir. Ahora, só chega con ler o de emenda de sustitución, non creo que sexa tan difícil. Emenda de sustitución. Se é de sustitución, esa sustitución anterior, é que é moi claro na exposición, non creo que sexa tan difícil de entender. Pola nosa parte, nada máis. Señor Eiroa. Gracias, señora alcaldesa. Discúlpeme se non estou á súa altura, señor Pillado. Non é fácil tampouco, Non é fácil tampouco. Para que non se diga que en Burela non hai política de nivel, Hoxe non faltou naide. Trump, o rei, Altri... Hoxe tuvemos variedade, tuvemos de todo, bueno, isto é primeiro pleno do ano que empezamos fuerte este terceiro ano de legislatura. Que sí, que quedan uns meses aínda. 5, creo recordar. Decía a señora alcaldesa que cada concello fai a súa ordenanza. Sí, que, o sea, no tema das ordenanzas de teletraballo, que non era fácil, que había que facelas, que era complicado porque cada concello elaboraba a súa. Dixo así, non me quero confundir tampouco. Despois non me acusen de decir bulos. Señora alcaldesa, voulle contar un segredo. Neso consisten as ordenanzas. En facer unha lei que regule as particularidades dun concello ou dunha administración en concreto, pero esas particularidades, lóxicamente, habrá que diseñar esa ordenanza en función das características do que se quere regular. Efectivamente, dá traballo. Pois eu vou intentar outra vez, porque eu considero que os 4 puntos son perfectamente aceptables. Tamén considero que ninguna das dúas partes vai ceder, non? Lóxicamente. Isto é esa política de primeiro nivel que mencionaba. E pola miña parte, claro, é unha emenda de sustitución, como ben me dixo o señor Pillado. Agora faltame que entenda o que é unha emenda de sustitución. A ver, que igual voto por Portugal con 12 puntos. Moitas grazas. Turno de peche para o señor Rouco. Moitas gracias. Iso é o que lle di vostede, señora alcaldesa, aos traballadores, que está traballando na RPT. Iso é o que lle di vostede aos traballadores. Señor Eiroa, nós propuxemos retirar o último punto. Se era necesario, e para iso tiñan que chegar a un acordo. Pero como sabíamos que o de facer, o de traballar, o de facer regulamentos, ordenanzas, que quiten as licencias que ten, a discrecionalidade que ten a alcaldesa, non lle vai, xa sabíamos que iban dicir que non. Non é a primeira vez que se chega a acordos, incluso con emendas de sustitución, neste pleno. Desde que estou eu dentro do ano 19, non é a primeira vez que se chega a acordos. Pero claro, hai que ter vontade de acordos. E vontade de acordos non é andar facendo demagoxia constantemente.
señor Pillado. Incluir 3 puntos, sencillos, resumos ahora. Incluir isto no plan normativo municipal, que é algo que ven recollido na lei, que se debe facer, que durante moitos anos non se fixo neste Concello. Regular esa función, regular especificamente esa función, e por último, suspender as posibles prebendas que haxa a día de hoxe ata que se faga isto. É unha cousa ben sinxela, pero non sei se a xente que nos está a escoitar aquí na sala e os que están na casa se deron conta. Pregunteille se nos podía dicir que postos teletraballaban no Concello. Alguén escoitou que dixera algún posto? Non, verdad? Pois non son tantos, contanse cos dedos dunha man, contanse cos dedos dunha man. Pero, miren, perdeu a memoria. Ao mellor é que non lle interesa sabelo. Ou non interesa máis ben dicilo. Pero, bueno, vostedes saberán o que fan. Nós, desde logo, estamos totalmente en contra da emenda de sustitución porque é o mesmo que votar absolutamente nada. Estamos a favor, lógicamente, da nosa moción, como non podía ser menos, que nos parece maravillosa, de seguir regulando as funcións do Concello de Burela, para que o alcalde ou a alcaldesa, neste caso de turno, non faga o que lle veña en gana. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación da emenda. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Gracias. Imos xa para o turno de rogos e preguntas. Perdón, señora alcaldesa. Gustaríanos facer uso das prerrogativas que hai no ROF e presentar unha moción de viva voz. Se quere, debatimos a urxencia da mesma. Dispoña o título da moción e votamos a urxencia. Instar a alcaldía do Concello de Burela a continuar co procedimento plenario no referente á presentación das mocións non dispositivas. Se queren, faigolles unha exposición rápida do que pasa. Este luns, na Comisión Informativa, informóusenos que iba a haber un cambio á hora de presentar as mocións. En ese cambio, incluíanse unha serie de movimentos e sin informársenos previamente, igual que fixo agora, cando foi o tema da dación de contas, que cambiou o ritmo do pleno, sin haber falado antes previamente, cando menos cos portavoces de todas as formacións políticas que compoñen a corporación. Tendo en conta que esta cuestión da presentación de mocións é só pos plenos ordinarios, se non se debate agora, non se vai a poder debatir para o seguinte pleno ordinario. Non se podería debatir para o seguinte pleno ordinario. Entón, creemos que é urxente, xa que o luns se nos dixo unha cousa coa que non contábamos, non se nos comunicou previamente para analizar a situación, creemos que é urxente que se faga, porque senón teríamos que esperar 2 meses máis, marzo, sí, 2 meses máis, para poder intentar valorar esta cuestión. Moitas gracias. Pode repetir de novo o título da moción, que é o que pretende? Instar a alcaldía do Concello de Burela a continuar co proceder plenario no referente á presentación das mocións non dispositivas. Ben, na comisión informativa o que se fixo foi informar a todos os grupos políticos. Temos novo secretario no Concello de Burela e un criterio que atende a cuestións legais, que é que antes de que se convoque o pleno deben presentarse as mocións. Sin máis. En vez de presentalas antes xusto da comisión informativa. Isto que conleva os plenos ordinarios son o último xoves de cada 2 meses. A comisión informativa é o luns anterior e a convocatoria é o mércores da semana anterior. É dicir, hai tempo para presentar as mocións, 2 meses hai, en realidad, entre un pleno e outro, para presentalas antes dese mércores, para que xa aparezan na convocatoria da comisión e formen parte dese expediente. Sen máis. Informouse na comisión informativa, o que facíamos ata agora sería traer mocións de urxencia, aínda que non debatíamos e non votábamos a urxencia. En todo caso, sempre se poderán traer mocións de urxencia.
votando a urxencia. Entón, pola miña parte, non considero que esa moción instando a alcaldía sexa probablemente ningunha moción. Vostede está entrando nun debate sin votar previamente a urxencia, non lle interesa entrar nese debate porque sabe que vai salir escaldada. Sabe que vai salir escaldada. E vostedes, o que están... Permítame expresarme, se pode ser. Vostedes o que están facendo, co que dixeron o luns, fíxese ben o que están a dicir, que todas as dúcias de secretarios que pasaron polo Concello de Burela, dende que Burela é Concello, estaban equivocados. Están a dicir iso, que o fixeron mal. Están a dicir iso. Porque todos, absolutamente todos, hasta o seu leal secretario, que dentro de pouco, gracias ao porvir da Divina Esperanza, volveremos a ter como interventor, incluso o seu leal secretario, mantivo o costumbrismo deste pleno. Incluso o seu leal secretario. Aquí non existe unha regulamentación propia, como hai noutros concellos, como hai na Deputación, que sabemos que na Deputación se fai, non existe unha regulamentación propia. Isto é unha interpretación persoal. Estáse a dicir que todos os secretarios anteriores, e aquí hai algunha persona que traballou con os cuantos, o fixeron mal. E había de todas as sensibilidades neste concello. Dereitas, esquerdas, centro, arriba e abaixo. Non queren entrar neste debate? Moi ben. Unha vez máis, o povo de Burela pode comprobar quen é vostede. Moitas gracias. Ben, imos votar a urxencia da moción e se non prospera, votamos a urxencia dunha moción instando a alcaldía a cambiar un criterio que atende, pódese facer dunha forma ou de outra. Todo eso que verborreou a continuación, acaba de dicilo el, e non a alcaldesa neste caso. Ademais, quero dicir algo. Se o Partido Popular prefire gastar o seu tempo usando un tono ameazador, continuado e recorrendo á descalificación, honestamente, penso que porque non ten argumentos para debater calquera outra cuestión política que ataña a Burela, e tamén lle adianto que no que sí que estamos traballando e imos traballar duro en regular este pleno. Votamos a urxencia Sí, da señora moción. alcaldesa, se me permite. No, imos votar non é turno de para poder... No, imos votar a como urxencia... voceiro- No, pero, por Como favor. voceiro tamén teño No, algo que engadir no asunto. no. Imos votar a urxencia da moción. A urxencia de moción, non a moción en sí. No, a urxencia. O que é a urxencia. A Sería, urxencia. poder debatir este punto, Sí, non? imos a votar a urxencia desta Moitas moción. grazas. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra. Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Señor Rouco. Como vai ser o proceder neste apartado? Quere comezar? Estou preguntando, sinceramente. Rogos e preguntas. A dación de contas non se ten en Rogos e consideración. preguntas. Se ten algún rogo, algunha pregunta conforme a algún decreto, pode facelo agora. Danse conta de que están contra as cordas. Danse conta, porque non saben por onde salir. Mire, bueno, vaise facer un pouco largo isto, Mire. Mire, fíxense vostedes. A principios este mesmo mes aprobouse un remanente de crédito de case que 650.000 euros nun decretazo da alcaldía. Ese remanente de crédito foi para poder executar obras que non se foron capaces de executar no mandato anterior. Eso que o orzamento foi aprobado en verán. É dicir, case un 10% do orzamento non foi executado. Iso dá boa clara, dá boa conta da falta de capacidade de execución do presuposto que ten este concello. Fíxense, e poño en comparación, con outro concello similar ao noso, que ten un orzamento similar ao noso, aquí na Mariña. Poderíalles poñer máis, porque hai máis, nas mesmas circunstancias. O Concello de Xove
aprobou un remanente a principios de ano duns 150.000 euros. Fíxense a diferencia. A capacidade executora que ten o Concello de Xove e a capacidade que ten o Concello de Burela. Gustaríanos saber por que motivo non foron capaces de executar todo este orzamento, porque estamos falando de partidas presupuestarias que en verán tiñan unha asignación económica no primeiro orzamento que se aprobou de 100 euros, de 1.000 euros, de 10 euros, e curiosamente neste remanente teñen unha asignación económica de 27.000 euros, 30.000 euros, 54.000 euros. Fíxense a diferencia. Vaya previsión máis asombrosa. Vaya previsión máis asombrosa. Gustaríanos saber como é posible isto. Fíxense vostedes, falaban o señor Pillado do tema dos técnicos municipais, que había que fiarse deles, que había que facerlles caso, que os técnicos estaban para axudar. Ben, fíxense, vostedes a doble vara de medir. Este mesmo mes, se non me equivoco, a alcaldesa, a señora López Moreno, facendo oídos xordos aos informes de intervención do ex-interventor, o señor Persedo, que nos abandonou o mes pasado, que reparou o pago de unhas cuantas facturas que dicía que non se podían pagar nesas condicións, pois levantou ese reparo, porque ten potestade legal para facelo, por unha cuantía de case que 170.000 euros. 170.000 euros. De facturas reparadas polo anterior interventor. Non sabemos se o novo interventor lle poñerá tantas trabas. Non o sabemos. Fíxense vostedes, queremos saber por que se fixo iso, se tanto se fían dos técnicos. Se é o Grupo Municipal Popular o que critica sempre as actuacións técnicas, como é que vostedes, que tanto os adoran, recurren a este tipo de movimentos. Fíxense vostedes, queremos preguntar por un viaxe a Sanxenxo, por valor de 500 euros. Queremos saber que acto oficial houbo en Sanxenxo. No decreto da alcaldía aparece unha viaxe a Sanxenxo. Aparecen tamén pantallas de plasma por valor de 3.000 euros, non sabemos cales son, se son estas que están na sala ou son outras. Gustaríanos sabelo. Tamén aparece un decreto no que pon a pan pedir a unha excompañeira súa, a señora Noelia María Ben Fernández, creo recordar que se chama, por unha asignación, por a concesión duns premios de debuxo, de pintura, no seu día, e saca un decreto no que a pon a pan pedir, dicindo que o que fixo era totalmente irregular, recoñecendo unha irregularidade dun goberno no que vostede estivo. Queremos saber cando se deron conta de isto. Que máis? Miren, queremos saber por que o Clube Deportivo Burela Fútbol Sala, que se concedeu agora a principios de mes unha subvención que se lle debía do ano pasado de concurrencia competitiva, de 9.500 euros, porque non o porqué de se lle entregou outra subvención nominativa, é dicir, a dedo de 20.000 euros, senón porque se recoñece a obriga de pago de 4.000 euros a maiores. Queremos saber por qué. Sumen 9.500, 20.000, 4.000 de obriga, vale? Queremos saber iso tamén. Que máis temos aquí? Pois, mira, temos unha curiosidade moi grande. Por que sempre se lle asigna á mesma empresa de pintura a todas as obras civís que se dan en Burela? Non hai máis empresas que se dediquen a iso. Non vou nomeala, pero todos os decretos da alcaldía de obras civís relativas á pintura van para a mesma empresa. Agradecemoslle que recoñeza o esforzo da Xunta de Galicia no acceso á Praia do Perdouro, dos 45.000 euros que costou o acceso
4.000 puxos o Concello de Burela e 41.000 euros a Xunta de Galicia, para que despois digan que nos interesa polos veciños e veciñas de Burela. No tocante ás preguntas, tendo en conta que xa fai un ano que empezaron as graves problemas de funcionamento da Escuela de Música, varios dos afectados pregúntanos en que estado se encontran as plazas de profesorado que habería pendentes. Por certo, aquí tamén teño que preguntar por un par de decretos nos que aparece unha denuncia do director da Escola de Música contra o Concello de Burela e dunha profesora da Escola de Música contra o Concello de Burela, que é o que denunciaron e cal é a problemática nese asunto. Neste mesmo sentido, pregúntanos polas repercusións que pode ter para o funcionamento da Escola de Música as denuncias efectuadas, como acabo de dicir, do director da Escola de Música e da profesora. O fin de semana do 18 de xaneiro, varios veciños observaron dúas parellas da Policía Local que estaban patrullando no Pobo en horario nocturno, tendo en conta que non hai turno quenda de noite na Policía Local, a pesar das múltiples solicitudes feitas por este grupo municipal. Queremos saber que sucedeu para que se dera esta extraordinaria situación. Cando pensa este goberno local dar cumprimento á sentencia xudicial firme dictada en contra do Concello e que lle obliga a execución da conta de liquidación que hai pendente nas actuacións de Torrentes. Varios veciños de Burela pregúntanos se o novo secretario os vai a recibir no seu despacho para aclarar diversas cuestións que teñen pendentes e que en que días, en que horario sería a atención. Algúns dos rapaces e rapazas do IES Monte Costelo, que xa o nomeamos en varias ocasións neste pleno, que foron recentemente a Bruxelas, queren saber por que o concelleiro de Educación e a alcaldesa do seu concello lles privaron dunha módica axuda de 400 euros solicitada para desplazarse pola capital europea. Varios veciños pregúntanos quen é o responsable de que diversos dos contedores que se puxeron a maiores e que non estaban previstos previamente para as isletas colocadas para tal fin, leven semanas circulando polas rúas de Burela sin ton nin son. Parte dos usuarios do campo de fútbol de herba artificial pregúntanos para cando pensan solucionar o problema do rego do campo. Xa hai varios meses que se finalizaron as obras e segue sen funcionar. Eso que non era para nada. Non era nada importante. Varios veciños pregúntanos quen é o responsable. Non, isto xa estaba. Isto xa o dixen. E por último, cando pensan actualizar o portal de transparencia do Concello, o incumplimento legal é continuo dende o comezo do seu mandato e non ten visos de solucionarse. Cal é o motivo? Moitas gracias, señora alcaldesa. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Antes de proceder ao turno de rogos e preguntas, quero debater unha cuestión de orde en base ao artículo 94.2 do Real Decreto 2586/1980, non sei canto, xa non me acordo. En base a este artigo desta lei, foi polo que lle pedín antes a palabra, e non me deu. Lóxicamente, pois non quixen entrar en máis debate nese sentido, pero, bueno, a próxima vez rogolle que me conceda, porque, como pode comprobar, estou no meu dereito a pedila, e sobre todo por unha cuestión de orde. A cuestión de orde é a seguinte: efectivamente, volvendo antes á comisión que se realizou este luns, a comisión informativa, informóusenos os alí asistentes de que se cambiaba o proceder da presentación de mocións. Eu non teño ningunha valoración nese sentido. Se se quere facer así desa forma, pois non teño ningún problema de que se faga así. Antes facíase de outra porque o secretario así o consideraba, pois tamén me parecía moi ben. O que sí non me parece tan ben é que, claro, ao facer ese cambio, ao non avisarse con anterioridade aos grupos, chegamos a este primeiro pleno en desventaxa. Por qué? Porque, claro, chegamos á comisión informativa e díxonos, non, as mocións hainas que presentar antes. Antes de cando? Da hora que se nos está informando? Pois
non nos parece xusto. Lóxicamente, para o pleno de hoxe, que sería o primeiro, pois se quixera presentar algunha emenda, tería que incumplirse ese acordo. E iso é o que quería decir, que lóxicamente pos plenos posteriores poderase facer como se considere, pero no pleno de hoxe, pois igual era primeiro dicilo, igual unha semana ou dúas antes de como se iba a proceder, e despois facelo informando a todos os grupos. Outra cuestión de orde é, efectivamente, ese cambio de non debater as dazón de contas da Xunta de Goberno local e dos decretos de alcaldía. Quedou ben claro nos primeiros plenos organizativos deste Concello que se iban debatir. Deixouno vostede ben claro que se iban debatir eses dous puntos. Hoxe chegamos aquí e porque usted lo vale, di que non, que xa non se debaten. Cando tiña pensado informar en algún momento ou foi unha decisión que lle pasou hoxe na cabeza, por que non nos informou na comisión informativa de que ese proceder se iba a cambiar? Sí, claro, é que, bueno, esta é a cuestión de orden. Bueno, non, é que nin lle pregunto. Non o considere como unha pregunta. Simplemente era para deixar constancia no meu dereito según o artigo 94.2 deste Real Decreto. E agora sí que paso ao turno de rogos e preguntas. Ben, vou facer unha terceira pregunta. Bueno, perdón, ao revés. Vou facer unha pregunta por terceira vez, a ver se nesta ocasión teño a suerte de que se me conteste o que pretendo preguntar, que é sobre o tema de mercado de Burela. A primeira pregunta fixina nun pleno extraordinario, que era onde se iba a ubicar, onde tiñan pensado o goberno de Burela ubicar o mercado despois desa modificación de lugar que tan anunciada. Non se me contestou. Despois nun pleno ordinario volvín a preguntar que, pois eso, si tiñan valorados algún emplazamento para donde se pudera ubicar o mercado con esa modificación anunciada. Contestóuseme que había tres lugares posibles para ubicarse. A ver se hoxe faigo a pregunta correcta para que me digan logo onde teñen previsto ubicar o mercado semanal de Burela. Supoño que esas tres ubicacións sería onde estaba antes na Rúa Castelao, onde está ahora en Torrentes e no centro da localidade, pois aproximadamente non sei onde. Sí que teño unha idea porque cando se fixo a presentación do plan de mobilidade de Burela, precisamente aquí neste salón de plenos, o xefe da policía local, coa autorización da alcaldesa, indicou unha zona onde se podía ubicar o mercado. Quero que me confirme si esa zona, concretamente na Rúa Curros Enríquez, con Rosalía de Castro e con Pardo Bazán, é onde teñen previsto si algún día se deciden modificar a ubicación do mercado. Esa é a primeira pregunta. Ben, despois a seguinte pregunta é sobre os migrantes que chegaron a Burela. Son consciente que o Concello non ten nin pincha nin corta nesta operación e que en todo momento vostedes dixeron que simplemente eran receptores de información. A pregunta é: cando informaron ao Concello de Burela por primeira vez de que isto iba a acontecer? Ben, despois un decreto de recoñecemento da obriga, concretamente o 2024-1098, onde aparece un Samsung Galaxy A5 5G 8 máis 256 gigas de cristal templado, 456 euros máis IVA para equipos para procesos de información. Gustaríame preguntar a quen se lle asignou este dispositivo.
Ben, teño unha preguntiña para o señor Pillado. Como equipo de goberno entendo que tamén me pode contestar, de feito tamén me contesta moitas veces algunha pregunta, pois entendo que lle pode facer preguntas a él e ao seu grupo. Nun pleno anterior preguntei á señora alcaldesa se tiña pensado realizar algunha iniciativa sobre o tema do mural da ponte de Ijogaray, despois da polémica que se montara polo tema dos atunes e demás. Señor Pillado, ten vostede ou o seu grupo pensado realizar algunha iniciativa para modificar ese mural da ponte de Ijogaray? Ben, máis cousiñas. A AMPA do Colexio Público Vista Alegre celebrou nestas navidades un evento para os nenos e trasladounos que tuveron dificultades porque a súa idea era facela na carpa e tiveron diversas na carpa instalada na Plaza da Mariña e parece ser que tuveron dificultades para facelo, por eso tuveron que levala ao Colexio Vista Alegre. Según nos contan, puxéronse en contacto co Concello de Burela o día 6 de novembro para informarlles de que tiñan intención de realizar esta festa infantil para os nenos e nenas de Burela. O día 20 de novembro firmouse o proxecto e a memoria dos eventos que se iban a realizar durante todo o mes de decembro e as navidades nesa carpa, coa lastimosa noticia de que non incluíron a festa da AMPA do Vista Alegre nese listado de eventos. A pregunta é cal foi o motivo de non incluir ese evento no listado da memoria de eventos a realizar na carpa da Plaza da Mariña. Ben, despois teño unhos rogos. Róganos que, si se poden comezar a facer os expedientes para tramitar a limpeza na rúa do Río Sil, que parece ser que hai varias fincas que xa están con unha maleza que teñen xa un tamaño considerable e que pode provocar problemas de salubridade por esas dimensións. Tamén nos comentan que si teñen a ben estar pendientes ou botar un ollo á limpeza do centro ocupacional, que parece ser que ten algunha ten algunha carencia hixiénica, o que é o centro ocupacional, e así mismo somos conscientes de que xa os informaron sobre a limpeza e a hixiene nos baños do Colexio Público Vista Alegre. Rógolles que, por favor, atendan estas demandas e solucionen estas incidencias o máis rápido posible. Ben, para rematar, no anterior pleno ordinario, o señor Fernández acusoume de contar mentiras, de contar bulos nas redes sociais. Nada, simplemente hoxe veñolle a dicir que efectivamente eu son responsable do que eu escribo nas miñas redes sociais, pero non son responsable do que o señor Fernández entende cando lee o que escribo. Pásalle un pouco como a min, señor Pillado, cóstanos un pouquiño. Entón, hoxe decidime vir aquí para decir dúas verdades. A ver que nos parece. A primeira verdade é cando nos primeiros plenos aos que asistín fixen unha solicitude para facer un cobertizo, unha techumbre no que é a grada do campo da Marosa de césped artificial. O que o señor Fernández me dixo que eso non se podía facer, porque Costas non deixaba. Claro, eu, lóxicamente, non llo creín. Que fixen? Pois fun a Lugo, á Dirección Provincial de Costas, reuníme co seu director e plantexeille esta problemática. Cal foi a resposta do director? Adivine.
Efectivamente. A resposta do director foi que Costas aí non tiña ningunha competencia. Que simplemente, si podían pedir un informe, que sería favorable, díxome, outra cousa é, pero que queréis, cubrir todo el campo? Dice, non, cubrir todo o campo, non, é unha techumbra aquí para a grada. Ah, sí, eso sí, eso non habría problema. Tamén me dixo que non lle constaba que o Concello de Burela fixese ningunha solicitude de información ao respecto. Isto que significa? Que, lóxicamente, o Concello de Burela non iba a saber se se pode facer ou non se non pregunta. Señor Fernández, digo yo aquí, pódese facer. Sí, teño máis. Isto é un rogo, non é unha pregunta. Pero non pode dicir nada que é un rogo. É que non pode contestar que é un rogo. Remate, por favor, señor Eiroa. Sí, xa vou. Por alusións. Nos rogos. Señor Eiroa, remate, por favor. É que xa lle iba a facer traballar outra vez ao secretario para que aclarase esa cuestión, pero por rogos eu creo que non pode dicir nada. Pero bueno, non teño problema. Ben, o señor director de Costas dixo que sí que se podía facer. E máis, a parte dese proxecto de poñerlle a techumbre á grada, tamén lle comentei o proxecto que plantexara a Cofradía de Pescadores, que era a de poñer un monumento no paseo marítimo, ali na rotonda esa grande da playa do Cabaliño, poñer un monumento aos pescadores. Que dixo o señor director? Que estaría encantado de facelo, pero que tampouco era competencia de Costas. Por qué? Porque os paseos marítimos son propiedade do Concello de Burela. Habría que pedir un informe que emitiría favorable, porque aí Costas nin pincha nin corta, e poderíase poñer. Pouco tempo despois de que a cofradía solicitara poñer este monumento nesa ubicación, tivemos un pleno ordinario, perdón, bueno, non vou dicir se era ordinario ou extraordinario, que xa realmente non me acordo, tivemos un pleno onde viñamos facer unha modificación do inventario, que casualmente era para añadir a finca do paseo marítimo ao inventario municipal de Burela. Porque non se sabe por que esa finca do paseo marítimo, non constaba no inventario municipal. E non constaba desde o ano 2023. Curioso, non? O sea, a finca aparece, no ano 2023 desaparece, e facemos un pleno para volver a meter esa finca no inventario municipal. Que pasou entre medias? Que se fixo a obra dun parqueciño que hai ao lado do campo de fútbol do Parque da Marosa. Un parqueciño que fai esquina, fíxose esa obra nese tempo. Que creo que pasou? E digo creo porque, lóxicamente, non teño acceso a toda a documentación e non podo aseguralo con vehemencia. Pero o que creo que pasou foi que, cando se fixo ese parqueciño, ese suelo, ese cachiño, cedeuse a Costas do Estado. Onde poido estar o fallo? Que, lóxicamente, ao ceder eso a Costas, esa finca ten unha referencia catastral, pero que non só albergaba o cachiño do parque, sino que albergaba todo o paseo marítimo. Entón, que pasou? Que se cedeu todo o paseo marítimo a Costas. E despois houbo que reclamalo. Por eso non figuraba no inventario municipal. Cedeuse e despois recuperouse. Cal é o rogo, señor Fernández? Presente a dimisión. Xa fixo todo o que tiña que facer. Leva 12 anos aquí, en lo máis alto. Agora xa é todo para baixo. Deixe o sitio a outro. De feito, o seu propio partido non elixeu a señora alcaldesa. Señor Eiroa, xa está. Rematou, corro? Non. Pois xa está. Faltas de respeto, por favor, en este pleno. É logo que faltei ao respeto. Rematou? Non. Pois continúe. Cal é o seguinte rogo? O seguinte rogo é o que vou ir agora. Pois vai rematando, Vai por rematando. favor. O seu elixeu a señora López Moreno no seu sitio. Xa está. Xa fixo todo o que tiña que facer. Deixe paso a outra persoa que queire traballar, que nin aparece no Consello Escolar de Vista Alegre. Alberto Eiroa, reitero, remate o rogo e pare, por favor.
Vale, pois xa vou rematando, señora alcaldesa. Moitas grazas. Rematou? Non. Podo seguir? Podo? Botar así un pedazo, Estou dicindo que continúe. Gracias, señora Non alcaldesa. estamos nunha feira. Grazas, señora Non alcaldesa. estamos nunha feira, señor Eiroa. Continúo ou non? Bien, como iba dicindo. Moitas grazas. Dá gusto con vostedes, de verdade. Sí, moi pouca seriedade para estar nun pleno municipal. Pero bueno. Ben, preguntas do señor Rouco. Remanente de crédito. Unha vez máis demostra que, de verdade, que ten moi pouquiño coñecemento de como funcionan aquí e como se pode operar na área económica do Concello. Que ven ese dato, un 90% do orzamento executado, que todavía non o temos nin nós finalizado porque falta a liquidación, faltan pasos por dar, pero el xa se adianta e xa se aventura e como é moi atrevido, pois xa dá ese dato, non? Dá unha cifra tamén de reparos que parece moi grande. Por exemplo, unha factura da luz pois ben reparada, porque é certo que non hai contrato. Por poñerlles un exemplo, pero dá igual que eso, pois cando compran un bolígrafo e non se dan 3 orzamentos, tamén se repara e se levanta efectivamente de maneira legal e cun argumentario sólido que permite decretar ese levantamento. 500 euros para ir a Sanxenxo. Na festa da terceira idade, na comida da terceira idade, sempre se sortea unha viaxe para unha persoa, unha parexa, en realidad, para 2 persoas, este decreto, esa factura. Outro decreto, recoñecemento e irregularidade que se fixo, isto foron efectivamente unhas subvencións en especie que no seu día non se subiron á base nacional de subvencións, entonces faise ese decreto, houbo ese erro, non se subeu á base nacional de subvencións e decretouse para poder solucionalo. Club Fútbol Sala, 20.000. Efectivamente, hai unha nominativa por turismo, porque levan o nome de Burela pois por todo o país, como ben saben, é o único club que ten ademais división femenina e masculina en primeira división. De feito, terei a honra unha vez máis, porque me invitaron, señor Eiroa. Claro que me invitan porque, aínda que non queira, e utilice frases moi despectivas, son a alcaldesa e poido ir á Supercopa porque representan Burela. Eses 4.000 é o 20% de 20.000, porque primeiro, como saben, para que as entidades poidan cobrar antes do que se facía pois hasta fai un ano e pico, poden pedir ese 80% por adiantado e cando xustifican a totalidade cobran o 20%, que son eses 4.000. E 9.500 aproximadamente pola de concurrencia competitiva, que é donde entran tamén todos o resto dos clubes, e aí o que se valora máis é o deporte base. Que máis? Empresa de pinturas. Temos varios contratos menores, sempre se piden 3 orzamentos, unhas veces queixanse, porque as empresas locais, hai de que dar a dedo o traballo ás empresas locais, que iso levannos dicindo desde tempos inmemoriables, nos explicamos que a dedo non lle lo podemos dar, ojalá, e agora queixase porque é unha empresa local a que pinta. Eu, de verdade, estas incongruencias non as entendo. Logo temos aquí o da Escola de Música, que despois te paso a palabra a Mario. Policía local, quenda de noite. Pois mira, quenda a alcaldesa en este caso tamén pode decretar servicios extraordinarios para facer diferentes tarefas, como se fixo, por exemplo, esta fin de semana, cando tiñamos alerta laranxa en terra, e así o seguiremos facendo. En este caso concreto, esa quenda de noite foi porque temos denuncias de veciños por ruídos en 2 locales, tivemos en outros, que tamén tivemos que intervir outras fines de semana, pero foi para intervir en eses 2 locales porque hai
denuncia de ruidos de varios veciños que están bastante afectados. Torrentes, pois neste momento estamos facendo unha valoración das fincas que todavía non nos entregaron, creo que o último que falamos aquí foi eso, estamos en ese punto. Sí, suspire. Que máis? Veciños, que si o secretario os pode atender. O secretario non ten atención ao público. O secretario do Concello non ten atención ao público. E os veciños e veciñas que queiran falar, por favor, pídalles, e ben o saben, que os atendo eu directamente, e se necesito algún tipo de asesoramento, serei eu quen lle pida ao secretario para poder contestarlle aos veciños e veciñas, que é o que faigo de maneira habitual ao secretario ou a calquera departamento desta casa. Alumnos do IES Monte Castelo, tamén me gusta que me pregunte isto, porque claro, o Partido Popular sí que está acostumado, non solamente cando goberna, sino sobre todo cando fai campaña electoral, a que lle pidan calquer tipo de gasto, calquer tipo de cousa, e abre as maus, pois a maus cheas. Que se van de excursión, que hai que traer o que sexa, dá igual o que se lle pida o Partido Popular, que despois ven aquí e pretende fiscalizar eses 170.000, o 10% executado, e que moven €1 para aquí ou €1 para alá, esa petición que se pideu por escrito, xa porque vimos de volta e sabíamos que iba a aparecer hoxe no pleno, intenten non enseñar tanto as súas cartas, porque, non sei, xa poderíamos ter hasta todo preparado, pedimos que non la fixeran por escrito. Para que? Para poder contestar por escrito. Así que poden, si teñen a ben, pedir esa contestación que temos por escrito mediante un oficio ao IES Monte Castelo, donde poñemos en valor aquilo que este Concello sí que paga, vale, que son actuacións para todo o instituto, para a maior parte do alumnado. A línea deste equipo de goberno sí que sempre se axuda ás excursións, porque tes que parar en algún momento. O sea, non se pode, tú non podes abrir as mans, por moito que che gustaría, non se pode decir sempre que sí. Hai que decir algunha vez que non. E a línea deste goberno sí que axuda económicamente aos nenos e nenas que finalizan primaria, os nenos e nenas de Burela que finalizan primaria, sí que se lles dá unha axuda, pero dende que medran e van a diferentes destinos, porque hai, non solamente son eses nenos en concreto dos que me sinto profundamente orgullosa, porque además moitos son amigos e familia, eles mismos entenderon, porque así non lo trasladaron, entenden que non se lles pague a viaxe, que, por certo, tiveron que pagar moi pouquiña cantidade, porque é unha viaxe financiada, xa con fondos europeos, con fondos da Xunta, quero decir, Educación, Consellería de Educación, e hai fondos europeos para este viaxe, por eso están ali eses nenos e nenas. O Concello non é unha caixa desastre. Que pasa? Que isto utilízase como unha arma arrojadiza política para as redes sociais e para vir ao pleno. Pero como xa o sabíamos, temos esa resposta por escrito que lle fixemos tamén chegar a eses nenos e nenas e poñer en valor o que sí que este Concello paga para os institutos e explicarlles onde se gasta en ese caso nas excursións, porque son moitísimos máis os nenos e nenas aos que podemos chegar e cando realmente o necesitan, porque non teñen que traballar máis os pais e as máis, no instituto xa eles mismos os vedes nos mercadillos e vendendo un montón de traballando, non? Con moitísimos recursos que fan que a excursión lles salga prácticamente en cero. Entonces, alégrame porque utilizou hasta 3 veces en este pleno. Esta é a política que utiliza o Partido Popular para intentar ensuciar ao noso goberno. Que máis? Bueno, isto era un rogo da transparencia. Voulle pasar a palabra primeiro a Mario, despois ao meu compañeiro Ramiro para os contenedores e o rego do campo. Parecevos? Señor Pillado, conteste. Ben, con respecto á pregunta da Escola de Música, é certo que hai dúas prazas, unha de percusión e outra de música moderna por cubrir. É certo que estábamos en trámites con outras institucións para poder cubrir esas dúas prazas, pero non foi posible facelo. Denuncias de empregados municipais e profesores de mestres da Escola de Música contra o Concello non me constan, é que hai outro tipo de denuncias, pero non son en todo caso contra o Concello de Burela. Logo xa aproveito para contestarlle ao señor Eiroa sobre
a pregunta que me dixo eu sobre o mural de Jugarai, como lle dixo a alcaldesa no anterior pleno, non hai nada encima da mesa acerca diso, nas áreas que eu levo, ou que o Grupo Municipal do BNG leva, non hai nada enriba da mesa. Entendo que ao mellor vostede, no seu idioma, que hoxe está a deixar a ver, o que fai é unha proposta ao mellor de que quere que se faiga algo no mural na ponte da rúa de Ijogarai. Cando queira pode vir aquí ao Concello de Burela e facer esa proposta, falamos unha proposta do que se pode facer ou non aí, se ten unha proposta para Ijogarai, e podemos mirar se é interesante ou non e chegar a un acordo para levála a cabo. Máis nada pola miña parte. Ben, olvidábame da pantalla que tamén preguntaron, é unha pantalla de plasma que mercamos para a Casa da Cultura, porque sempre que se facía algún evento tiñamos que mover esta, que vedes aí na sala de plenos, e necesitábamos unha para ali, para un montón de eventos, porque sabedes que o auditorio que se utiliza moitísimo, e cando hai mesas redondas ou presentacións de calquera tipo, sempre non la pedían, e a veces non a tiñamos, e se tiñan a que traer, e para facilitar. Señor Fernández. No tema do rego, mellor que conteste o concejal de deportes, que é o que está. Contesto brevemente. Moi boas noites. O tema do campo de fútbol xa o comentamos no outro pleno, estamos na mesma situación, nada máis. Ben, contenedores. E dos contenedores, pues, bueno, pode haber algún suelto, que decir, ou algún que non coña na isla, por exemplo, os de papel e os de vidrio normalmente pues, están fora, e con estes temporales, ou incluso algún que non teña pues, as cadenas pues, ben e poidos escapar algún contenedor con estes temporales, eso está claro. De todas formas, eu por alusións quero contestar a outro. Sí, vamos con Son Burela. Sí. Vamos a ver como empezo aquí. As mocións, chegamos ao luns con desventaxa, non minta, con desventaxa non. As mocións o luns chegáronse, presentáronse as mocións e son as que se trouxeron hoxe aquí ao pleno. Con desventaxa, nada. O sea, desventaxa non houbo ningunha. Cuestións de orde que non se debate nunca. A ver, vamos a ver. Nunca se debatiu. Vostedes teñen a disposición os decretos, de feito teñenos de forma inmediata, e o que se facía en ese punto era que preguntaban. Este decreto que vin que a factura pois pasa a rogos e pregúntano aí, sen máis. Mercado. Non temos aínda o sitio definitivo. Migrantes, que cando se enterou o Concello, creo que xa o dixen, 15 días antes, máis ou menos, a ONG puxos en contacto co Concello para explicarnos que habían alquilado ese ben, e que iban a instalarse aí, e o mesmo día que o souperon os veciños, porque isto estaba previsto para mediados de xaneiro, o que pasa é que houbo Canarias, pois, bueno, de repente houbo moitísimas persoas que chegaron nun momento dado antes de Nadal e houbo que axilizalo e facelo de urxencia, e o mismo día que o delegado do goberno chama ao presidente da Xunta para comunicarlle que o hai que facer antes, chámame a continuación a min como alcaldesa e ao resto dos alcaldes de Galicia que íbamos a ter esta nova algo novo para os concellos, para informarnos, e xa saiu na prensa. Que máis? O móvil. Todas as persoas que teñen ben disponibilidade ou especial adicación teñen móvil neste concello. Que máis? Ponte e Jogarai, paso a Mario a pregunta porque era directa para él. Vista Alegre, os eventos da plaza. En esa plaza tamén hai denuncias dos veciños por facer eventos, e que se fai? Pois intentar facelo coa máxima documentación posible que exixe a lei, que está colgada na nosa páxina web, para que, pois se hai algún problema, poder ampararnos como concello e as entidades que nos solicitaron a carpa para facer calquera tipo de evento, pois teñen que facelo do mesmo xeito, sen máis. O ano pasado xa tuveramos bastantes denuncias, este ano intentamos minimizar o ruído en esa praza da mellor maneira, e reitero, pois cubrirnos, porque pois hai veciños afectados que están denunciando ao Concello por este. E non só que nos denuncian a nós, pois aínda, pero tamén poden denunciar as asociacións, as entidades, pois non nos gustaría, a verdad.
Que máis? Nada, xa veñen os rogos, que por certo, que me fai de verdad moitísima gracia que nosoutros, o sea, que consideren que nós non podemos contestar a un rogo, porque non se pode, parece que está prohibido contestar a un rogo, pero despois nos puntos da orde do día vostedes poidan falar de todo o que lles apeteza, de verdad, e incluso con faltas de respeto, o sea, rogar que un compañeiro dimita. Non sei onde pensan que están, pero este é o pleno municipal do Concello de Burela e se presentaron para estar hoxe aquí deberían terlle polo menos un respeto. E sen máis pasolle primeiro a palabra ao señor Pillado polo da Ponte de Fogarai, se quere contestar. Xa lle contestar antes ao señor Iroa. Non? Señor Fernández, remata vostede. Vale, moitas gracias, señora alcaldesa. Non me parece mal que me pida dimisión. A ver, sei onde estamos. O que pasa é que isto já empeza a parecer un circo, verdad? Os veciños que nos teñan vendo, a verdad que é lamentable o espectáculo. En todo caso, volve usted a mentira. Volve a contar mentira. O jefe de Costa non lle dixo que se podía facer, Está contando mentira. É sabio, Outra mentira máis. Home, como usted dice, xa levo aquí 10 anos, ou 12, xa teño, bueno, xa empezamos a conocernos todos. Efectivamente, vai meter que aguantar outros dous. Únicamente que seña un problema de salud, ou un problema personal. Dios queira que non. Pero se non vai meter que aguantar, non lle vai quedar máis remedio. Porque me puxeron os veciños aquí. É a terceira vez que me poñen aquí. Entonces, vou seguir aguantando. Sacándome casa, xa me vou para a miña casa que non teño ningún apego por isto, que eu teño o meu traballo. Eu teño o meu traballo, teño o meu posto de traballo, non necesito isto para nada. Volve a mentir outra vez usted. Outro día confirma que menteu dos cubos da basura, xa o dixo usted, e hoxe volve a mentir. O jefe de Costa non lle dixo que se podía facer. O jefe de Costa dixo que non era a súa competencia, que é distinto. Da verja para dentro non é a súa competencia, é da Xunta de Galicia. Sí, me poña así que é da Xunta de Galicia, de paisajismo da Xunta de Galicia. Pero tamén lle dixo, bueno, non sei se lle dixo, pero dixo a min, que é preceptivo o informe de Costas. E Costas que non iba en contra da lei. E a lei impide facer ali unha grada por tema de pantallas na Ribeira do Mar. Eso foi o que dixo. Foi así ou non foi así? Non foi así. Bueno, pois todos, pois non sei, todos menteume a min. Pero de todas formas está a lei aí, A lei está aí. O sea, aí unha grada fija aí non se pode facer. Cumplindo a lei, Outra cousa é que non se cumpla a lei. Pero non se pode facer. Xa sei que foi a Costas, xa sei. Que veño de volta, hombre, veño de volta, por favor. Por favor, que levo aquí 10 anos. Ten moito que torear usted ainda para torearme a min. Moito que torear. Así que, en definitiva, usted volveu a mentir hoxe aquí. Hoxe tuve un colo de Costas pola mañá ainda. Non é casualidade. Non é casualidade. Bueno, moitísimas gracias a todos e a Perdón, todas. señora alcaldesa, falta por contestar unha pregunta. Que pregunta? A actualización, cando pensan actualizar o portal de transparencia? Pois esa non teño unha data concreta. Vale. Moitísimas gracias a todos e a todas por vir ao pleno. Boas noites.